personaxe nos parece, porque a propia declaración institucional fala de colocala na Casa do Concello ou noutro sitio público de alta visibilidade. Vamos colocar no parque ou na fachada. Temos os mástiles, se nos retiraron, por exemplo. Ben, e estamos todas e todos, vais a retrasar a concelleira Lourdes Rial por un problema de un, a decir, un portavoz legal, un delegado familiar, pero vamos, se consideran estamos, secretario. E antes de empezar coa orden do día, hai unha petición do Benegán de que o Pleno aprobe, se considera, unha declaración institucional de todos os grupos e que sería apoiada, se se quere, por todos os grupos sobre o Día Internacional do Orgullo LGTBI, me equivoco, LGTBI. E paso a ler a declaración institucional, se non lles importa, e logo, pois, eu pediría un apoio unánime, unha declaración, como digo, o seu nome, institucional, sin ningún ribete partidario ni nada que se me parezca. Entón, con motivo do Día Internacional do Orgullo LGBT, o vindeiro 28 de xuño, o Benegá de Cangas plantexamos en que isto se iría como declaración conxunta ao goberno local e a todos os grupos da corporación. Primeiro, que a Corporación Municipal de Cangas realiza unha declaración institucional, que non se trata, consensuada co resto dos grupos, rexeitando calquera tipo de violencia ou discriminación por motivo sexual e defensa da diversidade e liberdade sexual das persoas. 2. Que se coloca a bandeira LGBT na Casa do Concello ou noutro sitio público de alta visibilidade durante os días que se consideren. Estábamos precisamente debatindo co secretario porque acaba de sair unha sentenza do Tribunal Supremo na que fala de que na fachada do Concello non se poden colocar bandeiras que non sexan as bandeiras institucionales, no caso a de Cangas, a de Galiza, a de España e a de Europa. E, entón, vamos, hai discrepancias sobre se é no lugar das bandeiras ou noutro lugar, como o balcón, sí. Pero, de todas formas, a bandeira se colocaría en calquera outro lugar de relevancia que non fose a fachada do Concello para non contravir a lei. Proposta de texto para consensuar a declaración institucional. Hai xa 30 anos, a Organización Mundial da Saúde suprimiu finalmente a homosexualidade da súa listaxe de enfermidades mentais, feito con que se pretendía acabar con case un século de homofobia médica e discriminación contra as persoas LGBT. Porén, a pesar das innegáveis mellorías desde entón, a realidade internacional para o colectivo LGTB non mudou sustancialmente ao redor do mundo e as persoas LGBT seguen a padecer discriminación pola súa orientación sexual e ou identidade de xénero tamén na Galiza. É importante señalar que o período de confinamento imposto para frear a pandemia da COVID-19 puido ter como consecuencia o empeoramento da situación de moitas persoas LGBT ou se veren, en moitos casos, obrigadas a voltar para casa onde podían padecer a LGBTfobia familiar, cortadas da súa rede de apoio habitual, forzadas a se pechar de novo no armario por medo ao rexeitamento e mesmo a violencia, tanto física como verbal. Así, por risco de crear ou agravar problemas de saúde mental nova que implica a situación de illamento que trae consigo o confinamento exacerbado pola dificultade ou mesmo a imposibilidade de poder consultar cunha profesional durante este período dilatado, veríase agravado ainda máis dentro do colectivo LGBTfobia, xa de por máis vulnerável a este tipo de problemas debido á discriminación que sofre. Por culpa da pandemia, este ano non van poder ter lugar as marchas e manifestacións do orgullo, cando menos do xeito habitual. Justamente, por esta mesma razón, é imperativo seguirmos a visibilizar os obstáculos e as discriminacións que continúan a asolar a vida das persoas LGBT e pornos ao seu dispor todas as ferramentas precisas para axudalas a superar en a medida posible as consecuencias da LGBT-fobia. Resulta, pois, máis urxente que nunca aproveitar o mes do orgullo e concretamente o Día Internacional do Orgullo que se celebra cada 28 de xuño
para reivindicarmos a necesidade da visibilidade das persoas LGBT como parte integral da nosa sociedade e para demandarnos unha maior atención sobre a necesidade de traballar contra a discriminación. A homofobia e a transfobia son dúas formas de discriminación que non deben ter cabida nos nosos povos e cidades, nin en ningún ámbito da nosa sociedade, por atentaren contra a convivencia, o respecto para a diferencia e a diversidade, piares básicos que deben sustentar calquera sociedade democrática e plural. Compre, neste sentido, que a institución municipal desenvolva un labor específico e planifique accións e actividades en colaboración co propio colectivo, non só con motivo do Día do Orgullo, senón ao longo de todo o ano. A Corporación Municipal de Cangas recoñece explícita e públicamente que os dereitos das persoas LGTB son dereitos humanos e que a diversidade sexual debe contemplarse como un dereito básico en calquera ámbito da vida. Por eso se solicita que se teña en consideración esta proposta para trasladar a toda a Corporación e poder consensuar unha declaración institucional que é a que acabo de ver. Algún grupo ten problema en sumarse a esta declaración? Pois entón, aprobámoslo por unanimidade como declaración institucional da Corporación Municipal de Cangas. Pasamos, pois, a orde do día do pleno. O primeiro punto, o pleno ordinario de 26 de xuño de 2020, o primeiro punto é a aprobación das actas das sesións anteriores realizadas o 5 e o 15 de xuño de 2020. Alguna a respecto, empezamos pola, se lles parece, pola acta do 5 de xuño. Esa das eleccións. Non. Pois, hai alguén que queira dicir algo sobre esa acta? Non, espera, entón. Queixarse de que tocou na mesa? Non, se non é as eleccións, é a outra. Vale, pois entón unha pequena... Pero, a ver, a do 5 cambia. O pleno... O pleno ordinario. Sí, perdón. O pleno do... sí. Quería comentar algo. Na primeira intervención, no tema dos orzamentos, a primeira intervención miña, que quede claro porque poña... a intervención era que considera importante que se recollen as nosas aportacións. Sin embargo, na acta figurada de esta maneira. Para que quede claro que se están recollendo as nosas aportacións no orzamento. Alto, por favor. Que pide unha modificación no sentido de que se que ela manifestou que é importante que se recollen as aportacións que negan nos órganos. Que recollen as nosas aportacións. Na acta do secretario non figura así. Perfecto. Alguna intervención máis a respecto desa acta? Pasamos a votala. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. E a outra é a do 15 de xuño, esta sí debe ser, non? Que é a das mesas, porque a gente gana unha información por papel, esta que creo que é tal. E alguna intervención respecto da acta? Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobada tamén por unanimidade da corporación. Punto número 2, expediente 5755, proposta do Concelleiro de Urbanismo e Medio Ambiente sobre a actualización, prezo público, venda de edificabilidade, ordenanzas 3 e 6. Para defender a proposta, temos a palabra ao señor Concelleiro de Urbanismo. E, señor Concelleiro, estamos acostumbrados a falar cara á alcaldía, hoxe temos que cambiar o chip e falemos cara ao público, porque o público son os concelleiros. Boas tardes a todas e a todos. Como se sabedes, este é un asunto que xa no seu momento viu por o pleno, pero por cuestións de peticións de informes jurídicos sobre a viabilidade da cuestión deixouse pospor para unha situación posterior que por causas do COVID non se pudo traer nun momento anterior e agora volvese a traer, neste caso xa acompañado por un informe xurídico emitido por o despacho abogado que ostentaba a asesoría xurídica deste Concello. Someramente decir que trátase dunha actualización dos valores e que non é unha liña a potenciar, pero que sí que se utilizará cando o justifiquen criterios técnicos. Neste caso, hai un informe do arquitecto municipal que considera que está desfasado o cálculo, o valor que está
entón, por parte dese servicio, faise un informe actualizando dita cuantía. Ademais, hai que incluir a cuestión plantexada por ese informe xurídico do que falaba antes, é que este tipo de actuacións, que como xa, insisto, xa nos anos anteriores se levan a cabo, é totalmente conforme a dereito que por parte deste Concello fagase o aproveitamento nesta cuestión. Moitas grazas, señor Famiño. Señor Ormelo. Moi boa tarde. Con respecto a este punto, que como ben dixo o compañeiro Hugo xa veu ao pleno con anterioridade, a postura do Grupo Municipal de Avante segue a ser a mesma e a trasladada naquel momento. Nos creemos que é máis importante a cesión de espazos e dotacións para o Concello, máis alá da cesión económica, máis alá cando o informe, como é certo, como ben dixo, un informe de validez xurídica. Obviamente estaba claro xa naquel momento de que o Concello ten a potestade para facelo. Nós, cando pedimos os informes, non pedíamos o informe para saber se era legal ou non, porque entendíamos que si xa se leva facendo con anterioridade. Mais alá era se ese cambio de valor afectaba solamente esa parcela, afectaba a outras, incluso pedíamos un informe económico a intervención para saber cales son as afectacións económicas sobre ese rebaixe. Pero tamén queremos facer fincapé no que acontece, porque sí que hai unha actualización dos prezos de 2017 a 2019, pero se che esqueceu, o dixache atrás, que hai dúas valoracións. Unha primeira, un informe primeiro polo arquitecto, no que o precio estimado é de 365 euros por metro cadrado. Presenta un escrito en mobiliaria e se rebaixa 60 euros, é dicir, un 20% sobre o valor que primeiramente estimou o arquitecto. Nos nos preguntamos cal é o motivo dese rebaixe, porque non se justifica ni se explica na información que se nos deu no expediente do pleno. Do mesmo xeito, o cálculo se fai a través do método residual estático, que é un método que se emprega para realizar valoracións puntuais que van a afectar principalmente a un momento concreto, non unha venta posteriori. Neste sentido, esta valoración compre sinalar que é unha petición da empresa, queremos saber e sobre todo justificala. E esa fórmula que fala do valor de venta ten que ver sobre a repercusión económica que ten sobre o gasto e o valor de venta esperado pola propia empresa. O arquitecto, no seu informe, ou polo menos na documentación que se nos entregou, non figuran cales son os valores, nin o valor unitario, nin o coste, nin o valor de venta. Entonces, hai unha fórmula cos nomes das abreviaturas e cun resultado. Como sabemos como chegas a ese resultado o arquitecto, non, sin poñer en dúbida a súa capacidade nin o seu informe? Pero creemos que nunha valoración que aparte vai perdurar no tempo seguramente, porque non se teñen por que andar a facer estes cambios de forma habitual. É certo que en 12 anos ou en 13 anos é preciso actualizar o precio do valor do solo, pero creemos que é necesario que quede claro con luz de taquígrafo de por que chegamos a ese resultado económico e non a outro. E por que, sobre todo, o Concello de Cangas, en cuestión de 2 meses, a petición da empresa deixa de ingresar 7.000 euros por un beneficio empresarial, porque ao final é un beneficio de venta. Non estamos falando dunha promoción dunha familia, de vivenda social, ou dunha promoción dun interese máis social. Nós estamos falando dunha promoción empresarial a través dunha inmobiliaria a cal, desde o noso punto de vista, se nos falta justificación para saber cal é o motivo dese rebaixe no valor. E non estamos falando dun rebaixe calquera, estamos falando dun 20% do valor que estimou o arquitecto en suyo e actualizou un 20% menos en setembro en base a unha solicitude por parte da empresa. Non sabemos cal é o motivo. E sobre todo nos gustaría, dentro deses informes que solicitamos no seu momento, estaba en que se detallara con claridade cales son os valores para chegar a ese valor de 305 euros metro cadrado sobre o valor unitario. E non falamos de calquera defectibilidade, falamos da defectibilidade por encima do 80% que é o que está marcado. Obviamente que a permite a lei, obviamente que o Concello ten as competencias para poder facelo, é obvio que se pode facer. Agora, cal é o motivo real de facelo ou non facelo así, é o que a nós nos entra a dúbida. Non sabemos moi ben, nin temos a capacidade, coa documentación aportada, de saber por que se chega ese valor. Por lo tanto, vamos a manter o mismo posicionamento que mantuvemos no seu momento cando foi a primeira vez. Non vamos a votar a favor da
da aprobación, sobre todo por iso, porque primeiro creemos que é necesario e apostar pola creación de dotacións, e de feito o informe xurídico dos abogados do Concello o din, que a propia lei recoñece que é preferible antes da cesión económica a cesión de dotacións, pero obviamente se pode dotar polos cartos. Perfecto, se dotamos polos cartos non vayamos o mínimo, se hai unha valoración anterior que é un poquinho máis alta, son 7.000 euros de diferencia, posiblemente o Concello os necesite máis nos momentos nos que estamos, non? E por agora nada máis. Moitas gracias, señor Hermelo. Señora Giralde. Ben, comentaba o compañeiro Hermelo precisamente esa diferencia que había entre unha valoración e outra en escasamente 3 meses. Iso que aparece na documentación. Nos decimos exactamente o mesmo que a outra vez cando se puxo este asunto. Resulta bastante extraño que esta actualización que ven agora aquí parta dunha empresa, que parta directamente dunha inmobiliaria que é a que fixa o prezo, é a que está fixando o prezo do metro cuadrado. É certo que se pode compensar, é legal, evidentemente, non podría ser de outra maneira, senón se podería traer, e é certo tamén que no canto de cesións, que o mellor en zonas máis urbanas, en espazos máis acotados, pois podería estudarse a venda de maior edificabilidade. O que non podemos admitir é que dentro do ano 2007, que foi a última actualización, co mesma, prácticamente, a mesma justificación que se trae agora, figuraba na 2007, e o custe era de 687 euros. E de repente, cámbiase agora a menos da metade. Non creo que o precio do chan en urbano, en Cangas, baixara tanto. Non o creo. Non o creo porque, dende logo, se das un paseo polas inmobiliarias para ver como están os prezos dos pisos e das casas, a diferencia non é moito maior. Por lo tanto, non entendemos como unha inmobiliaria é a que fixa o prezo que ademais vai ser despois para todo o Concello, non só para esa parcela concreta que piden. Estábamos falando de se explicaba, razonaba en base a unha parcela concreta que está aquí preto do Concello, pero que isto vai afectar a todo o conxunto do Concello. Por lo tanto, nos vamos manter o mesmo posicionamento, tampouco imos apoiar esta proposta porque non entendemos, primeiro, ese baile de cifras, esa diferencia enorme, como se chega a esa valoración de menos da metade do custe do chan agora mesmo en Cangas, menos da metade, falamos que é unha diferencia moi grande. E ainda por encima, despois do informe do arquitecto municipal, aparece un segundo informe baseado na documentación que presenta a propia inmobiliaria. Non ten sentido ningún. Moitas gracias, señora Giralde. E por o PP, señor Soprelo. Moi boas tardes. Desde o noso punto de vista seguimos pensando exactamente igual. Non é entendible. Naquel momento pedimos a retirada con outras formacións políticas deste punto. Seguimos pensando o mesmo que isto non se debería poder aprobar, evidentemente, pero non se debería aprobar se nos entendemos nós preceptivos informes de Secretaría e Intervención, que realmente foron os motivos polos cales quedaron hai uns meses sobre a mesa. É dicir, traen aquí a mesma proposta, si traen un informe que hai que dicir, unha asesoría jurídica que neste momento está contratada polo Concello de Cangas de forma irregular, aí está a sentencia, e ademais dese informe mesmo chegan a incumplir, porque eu me fago a pregunta no apartado de conclusións, literalmente di, mais debe facerse mediante convenio urbanístico de monetización. Donde está ese convenio urbanístico de monetización? Eu, dende logo, na información que nós temos, o desconocemos. Cando menos resulta curioso, pero do noso punto de vista é unha chapuza máis. Como é posible que o Concello tome decisións en contra dos intereses desta institución? E ademais a instancias dun particular. A instancias dun particular. De repente se baixa de 607 a 365 e non lle chega, e como o señor propietario desta parcela pois lle debe parecer moito, presenta unha fórmula,
se lle rebaixa se lle acepta a proposta a 305. Din que aplican unha fórmula. Hombre, eu non sei onde a aplican, porque aí realmente o que se aplica é ese valor que propón a empresa e o multiplica por os metros cuadrados de edificabilidade. Nada máis, os outros valores, ese valor que pon VS, VC, valor de construcción, máis K, que son eses gastos generales de beneficio industrial, debe ser 1. Ou 0, porque se suma. É dicir, aquí só se ten en conta o valor de venta unical e lo multiplican por metros cuadrados. Non nós, calquera se pregunta, de verdad hai tanto interés en beneficiar a un particular? De verdad que hai tanto interés? Hombre, podemos coincidir de que o módulo mellor está non está en posición de mercado. Posiblemente, miro este, posiblemente, eu digo non, pero de aí a rebaixarlo a mitad, pues sinceramente non nos parece lógico, porque me pregunto cal é o mercado neste momento. O mercado en Cangas, o valor de construcción cal é? Se en Cangas neste momento non hai unha sola grúa, con que o compara? E ademais compara unha parcela que vai a repercutir ese precio, como aquí se dixo por outros membros desta corporación, vai a repercutir na edificabilidade se en un futuro se pode vender en algún outro sitio. Non nos parece lógico, creo que fan ou pretende facer unha modificación á carta. Desde o noso punto de vista eso non é ético e ni por suposto non beneficia a este Concello, que realmente, bueno, pues temos a obligación como concelleiro de defender. Desde logo, o Partido Popular non vai a ser cómplice de que entendemos, se o queren levar adiante a vostedes, do que é unha chapuza máis. De momento nada máis. Moitas grazas, señor Sotelo, señor Abado. Sí, eu xa comentei no pleno anterior onde se tratou este asunto a necesidade deses informes internos que acaba de decir o señor Sotelo, pero a maior abundamento, tanto no que incidía o portavoz de Avante como a voceira do BNG, é obvio que isto, sobre todo polas contradiccións do informe do técnico municipal, é obvio que isto só se pode resolver baixo o meu punto de vista, humilde punto de vista, é a través de consensuar este punto para traer a pleno con apoios e sobre todo con convencimento necesario para evitar situacións chamándolle sospeitosas de querer favorecer a unha entidade particular, que creo que iso hai que evitarlo. Todo iso mellor é unha proposta que viña máis discutida e consensuada entre os grupos, evitaría calquer tipo de especulación, nada máis. Señor Abado, aseguro de que non me preocupa ninguna dúbida de especulación, porque non hai ninguna especulación por parte deste goberno e é a segunda vez que ven a pleno. Pero bueno, evidentemente os grupos son os que tenían que consensuar. Señor Concelleiro de Urbanismo. En primeiro lugar, quero salientar a sorpresa porque verdadeiramente os informes do arquitecto municipal levan sendo así dende que eu son concelleiro, pero en anteriores gobernos tamén eran así. O sea, non sei que hai sorpresas e dúbidas de repente. Agora, como non están no goberno certas persoas, como sen dúbida eso. Dende logo, como xa falei na miña intervención, respondendo ao compañero Tomás, dicen que non era unha liña potencial, pero cando hai requisitos técnicos, como creo que está justificado por parte do informe do arquitecto municipal, traese aquí a colación. Insisto, non é unha liña potencial, desde logo que hai outras fórmulas, pero considérese por parte dos servicios técnicos e xurídicos do Concello que esta é a forma. Eu non serei quen entre a valorar en exceso unha cuestión tan técnica que a min, e creo que a moita xente de aquí, escapas en moitas cuestións, como para saber se o precio, si, non, eu teño que fiar dos técnicos, como creo que todos nesta sala fiáronse durante moitos anos como gobernaron. Respecto da ausencia de informe do secretario, valorouse, estive presente, decidiuse que era necesario un informe técnico para explicar sobre a viabilidade ou non. Perdón, señor Díaz, vostede falou co secretario do tema do informe. Sí, falouse sobre poder emitir un informe ou non, decidiuse que había este informe feito con o servicio xurídico e xa bastaba, que non facía falta un informe por parte da secretaría. E logo, coa cuestión do convenio urbanístico de monetarización, esa é unha cuestión posterior. No mesmo informe de Roy Mas estableces que é unha cuestión que posteriormente realizarase. Non toca agora, non é un momento procesal oportuno. E volvo a insistir, o
os informes do arquitecto eran así fai 4 anos, fai 8 e son sempre iguales. Moitas grazas, señor Camillo, señor Romero. Bueno, vou intentar ser breve, máis que nada porque Hugo pretende usar unha fórmula que igual a veces funciona, a veces non. Creo que neste caso non che funciona, porque polo menos dentro do Grupo Municipal de Avante a concelleira Ángela e eu como concelleiro presentamos no anterior, sendo concelleiros de parte do goberno, un informe sobre un informe do arquitecto municipal actual, poñendo en dúbida ese informe, feito que tamén xa estaba feito por parte dunha empresa promotora que estaba querendo facer un edificio. Nós estábamos cuestionando. Por iso agora mesmo seguimos mantendo a mesma postura cando estamos estando no goberno como estando na oposición. Non estamos criticando se é verdade ou non é verdade o valor. Eu non teño capacidade, nin nadie do noso grupo seguramente teña capacidade para saber cal é o valor de venta unitario. Pero é unha cousa que é, e sobre todo, cando se empregan fórmulas e se emprega un método científico para dar un valor, e non simplemente poñer as abreviaturas. O valor de venta é 365, resultado de que? Porque non sale cal é o valor, os costes sedais, cal é o valor de construcción, cal é o valor de repercusión unitario. Eses datos non salen no informe. E nós pedimos que saian, non? Máis que nada, porque non sabemos se o valor de 607 que estaba no 2007 é o correcto a día de hoxe. Posiblemente non. Igual é a baixa ou igual é a alza. Non sabemos. O que non podemos aceptar é que se nos dé un informe, xa non digo que se xa marcado pola empresa que quere construir, simplemente de que se nos dá unha información con un resultado no cal non se nos dan as contas. Non se nos pode decir que V máis VV máis K é igual a 360 sin saber canto vale K e canto vale VV. Porque, obviamente, iso é o que xenera as dúbidas. As dúbidas as xenera a falta de información nesa documentación. E como dicemos, nós non ponemos en dúbida o informe de Rui Vaz, obviamente está aí, é legal e o Concello pode facelo. Estamos dubidando de como se está calculando ese valor porque non se nos aporta información suficiente como para aceptalo. Nós, se no momento no que se nos diga que o valor é tal en base a isto, a isto e a isto, poderemos decir que estamos de acordo ou non estamos de acordo. Pero neste caso, no que non se nos dá máis un resultado, despois dunha literatura escuota, é difícil que podamos apoiar algo do que non temos o conocemento para saber se é certo, non é certo, ou como se chegou a él. Polo tanto, mantemos nós, non temos problema no que dixo Mariano de que se retire, se traia, se consensúe, se fale, se aporte máis información, se complemente esa documentación que pedimos, esas valoracións. Agora, tal como se nos trae, o noso apoio non vai a ter, e o voto noso vai a ser en contra. Nada máis. Moitas grazas, señor Romero. Eu vou a ser breve porque vou limitarme a ler. As contradicións figuran na propia proposta e as que nomeamos nós deses dous informes. Hai unha vigencia de dita valoración, o Gobierno Municipal desde xullo de 2019 emite un informe onde di que el valor de repercusión obtenido por el método residual a partir del valor del venta del metro cuadrado na zona de 365 euros metro cuadrado. Vale. No mesmo escrito, tras o escrito presentado por X Inmobiliaria, en data 9 de agosto de 2019, expediente de obras X, o arquitecto emite un novo informe, en data 9 de setembro, que di: revisada a documentación presentada por el interesado en fecha 12 de agosto de 2019, se revisa el cálculo del valor a partir del valor en venta a 305 euros metro cuadrado. Isto é o que nos choca máis que nada. Esa aceptación da revisión que fai o propio interesado. Comentábamos daquela, antes de ter un asunto deste tipo, o lógico sería telo consensuado, falado e ver que tipo de valoración se pode facer ao metro cuadrado de edificabilidade na zona de Cangas. Evidentemente serán os técnicos, non seremos os políticos os que daremos esa valoración. Ora, non podemos entrar en este tipo de contradicción e este tipo de asunto que é bastante serio porque, como digo, afecta a todo o Concello de Cangas. De repente se vaise a metade da valoración que existía no 2007, cando non sei como estarán os prezos por aí, pero pola miña zona, desde logo, están máis altos. Non sei en outros lados, o mellor están máis baixos. Pero iso sería unha valoración que había que revisar e estudar. Agora, isto figura na propia proposta, que había un informe a 365 euros metro cuadrado e tras a presentación dun escrito da propia inmobiliaria aparece 305. Estamos falando dunha rebaixa así dun mes para outro. Non pode ser. Traían no consensuado, retiren outra vez
e falémolo onde temos que falar o mellor nunha comisión informativa ou nunha reunión de portavoces. Sí, é na mesma opinión que acaba de decir Chiquirán. E, señor Sotelo? Sí, bueno, a mí me gustaría saber onde pon nese informe que se firma o convenio urbanístico a posteriori. Eu vi así por encima e a verdad que me desotei. Pero dito isto tampouco é máis importante. O que é importante realmente é que por esta decisión que vostedes pretenden tomar aquí, pois se vai a rebaixar o prezo da edificabilidade pois a mitad. E non só vai afectar a unha parcela, senón que vai afectar a todo o noso concello, que este nas mesmas circunstancias, evidentemente, na mesma calificación urbanística. Creo que non variou absolutamente nada aquí, as distintas forças políticas que estamos aquí, o que estamos reclamando é un informe do secretario e outro do interventor. E iso non se cumpliu. É máis, os informes que traen aquí é exactamente o mesmo que se extruso para aprobación cando despois se retirou, é dicir, fai uns meses. Non variou absolutamente para nada a este informe desta empresa. Bueno, por que non do secretario? O sea, para algo estará, non? Sobre todo nun tema desta trascendencia. Obviamente, e nos coincidimos, co mellor o precio, e insisto, volvo a insistir, o mellor o precio non é o aceitado. O mellor non é. Ahora, que se presenta aquí unha proposta que ni tan siquiera ten en conta a fórmula que vostedes propoñen ou que propuseron no seu momento, na corporación anterior, e na anterior, que a fórmula é a mesma, seguro, pero eu creo que na fórmula aí hai varios valores. E aquí se fai, para que se propón a fórmula? Se propón primeiro o resultado e logo a fórmula, sin ter en conta os valores da fórmula, deixa eu. Insisto, aí hai 3 parámetros e só se ten en conta un. En definitiva, creo que esta é unha proposta a carta, a saber por qué, donde logo, insisto, nós non vamos a ser cómplices do que, desde o noso punto de vista, como estamos errados, é unha auténtica chapuza. É unha auténtica chapuza. E ademais unha chapuza que perjudica sensiblemente ao concello. Porque cada día, que valores de referencia se colleron? Donde están os solares que se valoraron para sacar aí este resultado? No seu momento seguramente había distintas propostas, tanto cando, non sei, creo que a primeira vez no ano 97, logo 2003, 2007 se volveu a modificar. Bueno, había uns valores de referencia. Ahora, onde están eses valores? O sea, insisto, creo, a mí me parece perfecto, se son capaces de chegar, non habría ningún problema en razonar, que nos expliquen por que se chega a eses valores, que nos expliquen en razonar ese ou outro valor, porque, joder, si isto é unha chapuza e doble chapuza no sentido de que como se pode modificar un valor, como aí se dixe, nos dixen eu antes, de 365, o sea, por amor al arte, presenta a empresa un escrito e se cede. O sea, terá que justificalo, porque antes era 365 e se pasa a 305. Non hai ninguna justificación. Remato xa, insisto, nós non vamos a ser cómplices desta chapa. Si queremos retiralo e valorarlo, nós estamos totalmente de acordo. E máis, perdón un segundinho, o membro representante do Partido Popular, un dos representantes da Comisión Informativa, preguntou se iba este tema, que se pudo debatir, e falar, non, e dar as cousas feitas. Sí, o señor Soliño preguntou. Pero iba na hora do día. Non iba na hora do día, por eso preguntou porque non iba, se realmente houbera voluntad, se realmente houbera voluntad de chegada a acordo, pois hubo tempo máis que suficiente. Toda a voluntad para chegar a acordo, señor Sotelo, pero cando tuvo unha reunión aquí outro día para chegar a acordo sobre outro asunto, o Partido Popular non estaba moi ocupado. Pero por que non di? Me parece moi ben, non vi. Pero explique porque é a súa potestade. Explique porque non veo. Ou non ve. A ver, mire, señor Paz, que parece moi ben o consenso. Eu vou a dicir porque pero se non me aparece, non hai a ver, consenso. o Partido Popular vamos a todos os actos onde se nos invita.
No, que... a todos, O e demostren o que outro den. día. O outro día, mire, nós, en distintas ocasións, pedimos que nos reuníramos para falar dese tema, do tema da agua, e chegar a un acordo. Ou non. E o A mellor é que marco non lle non chegaron os escritos. Non lle chegou ningún escrito ao E o Partido marco Popular non lle- en distintas pero non é ocasións. o tema. E que fixo vostede? Que fixo Non vostede? é o tema. A la papelera. Non, o tema quitouno vostede. Non é o tema. Pero non o quitou vostede o tema. Señor, última intervención. Sí, Dos moi brevemente, dúas cuestións. Unha, que este procedimento iniciouse xa na legislatura anterior, e dúas, o informe emitido polo arquitecto municipal este no anterior é exactamente igual ao emitido polo arquitecto municipal no ano 2007, cando adoptouse a anterior valoración. Exactamente igual, exactamente a mesma valoración. E foi aprobado polo goberno no seu momento. Nada máis. Moitas gracias, señor Camiño. Non, Pasamos a votar o asunto, por favor. para nada igual. E Non é o mesmo que está dicindo. votos en contra. Entón, cantos están do Partido Popular? 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. ¿Cuánto? No, máis. 7, 3, 10, 3, 13, perdón. Que difícil contados así para allá. 13 votos en contra, abstención, votos a favor. Queda reexeditado e por 13 votos en contra e o señor Navarro e a señora Porter non sei que votaron. Non votaron nada, non entraron en votación. Non entraron en votación e 6 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto. Moción do expediente da proposta da alcaldía sobre inicio do expediente do SAD. Para defender a proposta, iniciar a proposta da alcaldía, ten a palabra a concelleira de Servicios Sociales. Se trae a proposta para comenzar o expediente de licitación do SAD, como se sabe, pois dende o ano 2017, que a anterior licitación, o incremento en horas de dependencia deste Concello foi bastante elevado. Falamos que no 2017 se facían 3.745 horas, no 2018 se incrementou a 5.373, no 2019 5.443. En este momento a licitación está en 11,87 euros a hora e ante a imposibilidade, tal como marca o prego e o contrato anterior, de poder seguir incrementando esas horas, porque solamente nos permitiría incrementar un 20% con respecto ao acadado. En este momento, dada a lista de agarda que existe en tema de dependencia para este Concello, nos sentimos na necesidade, depois dun contrato de 3 anos, de iniciar un novo expediente de proposta para o SAF con un montante de 69.000 horas anuais. E iso é o que se trae a iniciación simplemente do expediente. Moitas gracias, señora Portas. E por parte de Avante, alguén vai intervir, señor Vizoso? Pola nosa parte, nos entendemos a urxencia para a aprobación deste expediente para poder licitar novamente o servicio de axuda no fogar. Decir de todas formas que votamos en falta moita documentación dentro do expediente. Entendemos que é un inicio do expediente co cal non llevamos a poñer pegas e tiramos para diante co que hai, pero votamos en falta que, sendo un contrato tan importante, faltan informes por parte da Secretaría, faltan os informes por parte da intervención, conforme hai unha retención de crédito e hai posibilidade de sacar adiante o servicio, e os pregos tamén non estaban de todo finiquitados, podemos decir, co cal sí que é certo que o expediente vai un pouco collido cos pelos, e o poño en coñecemento da concelleira, para, que si é un expediente que entendo que vai a volver a vir a pleno outra vez, que isto é simplemente o inicio do expediente, lle damos para diante, pero que falta información e profundizar máis neses informes. Por agora nada máis. Moitas gracias, señora Vizoso, porque non fai falta que poñan coñecemento da concelleira, pois xa coñece. Pero a respecto dos informes, a propia proposta da alcaldía fala de pedir un informe de intervención e outro informe a Secretaría. Se xa estivera, non se pediría. Se pide, é porque non está. O inicio do procedimento é este, pedir un informe, os informes pertinentes para iniciar o procedimento.
E por parte do BNA? Iba a comentar precisamente iso. Lín a proposta precisamente unha delas é solicitar os informes porque teñen que ir despois cando se trae a aprobación o expediente, non imagino aquí. Coincidimos, imos apoiar esta proposta porque coincidimos na necesidade de actualizar o prezo de licitar ao servizo. Hai moitísima necesidade en Cangas, hai moita xente, son moitas horas e moitas persoas que dependen deste servizo, por lo tanto, imos apoiar ese inicio deste proceso. Moitas grazas, señora Giraldez. E por parte do Partido Popular, sí. Señor Millán. Boas tardes, vamos a ver. Nós o que voltamos en falta, a mellor podemos aclarar a propia concelleira da área, moitas cuestións en base a que non hai un informe ou un relatorio de cales son os pasos que se van a dar a partir desta aprobación inicial. Non sabemos quen vai a ser o responsable de aprobar os pregos tanto técnicos como administrativos, non sabemos en concreto os seguintes pasos a dar. Por outro lado, o prego de cláusulas administrativas, por un lado fala dun contrato a 3 anos de 3.111.000, pero por outro lado aparece un prezo que será un erro que me imagino que habrá que corregir de 518 euros anualmente no prego de condicións administrativas, cando na memoria fala dos 975.000 euros que son os necesarios para cubrir mínimamente as horas. Hai cuestións que hai que pulir un pouco máis e gustaríanos saber cales son os pasos que se vai a dar. Fala vostede que na proposta de acordo establece que vai haber un informe de secretaría, informe de intervención, lóxicamente poderá a certificar que hai crédito cando sea definitivamente aprobado o orzamento. Por ahora non pode facer ese informe, lóxicamente. E de secretaría tamén podría contemplar eses pasos, pero que ese informe xa foi solicitado no mes de febreiro por parte da Xunta de Goberno Local en base ao acordo que trasladou na propia documentación que se tiña que otorgar. Non sabemos se se realizou ou vai a ser a posteriori. E nos, lóxicamente, inicial, está claro que vai a ter que vir por esta sala outra vez este procedimento. Creo que todos estamos interesados en que sea o máis rápido posible porque a situación é de extrema necesidade. Vamos a apoiar, pero creo que é conveniente perfilar e pulir estas cuestións que están por definir. Nada máis por ahora. Moitas grazas, señor Millán. Señora Portas, por parte do Partido Socialista, señora Portas. Bueno, vamos justamente, este expediente comezouse realmente en setembro do ano pasado e nese momento os orzamentos e hoxe os orzamentos que están en vigor marcan 500.000 euros para SAF, o cual non nos permitiría legalmente facer un prego por 950 que o que precisamos realmente para llevar a cabo as horas que hai neste momento e que se están realizando. Por eso que non queda máis remedio que esperar a aprobación definitiva dos orzamentos do 2020 para poder seguir co expediente. Certamente se necesita ese informe que se hubiera pedido anteriormente hubiera sido non hubiera dado a favor desta proposta porque non alcanzaríamos cartos designados no orzamento. Decir por parte desta concejalía que sinceramente eu traigo un expediente non ao meu gusto. E o teño que decir, o vou decir aquí, porque senón non me vou quedar tranquila, e é porque sinceramente eu que estou traballando para recuperar o servicio do SAF por parte do Concello. Quero municipalizar o servicio do SAF. Pero sí que son conscientes que ese servicio necesita 2 anos de informes e de expedientes e de cuantías que estou disposta a ter que asumir para poder traer a documentación de forma correcta a este Concello. Por qué? ¿Por qué quero municipalizar ese servicio? Primeiro, porque o Concello se aforraría o IVA que se está pagando a unha empresa. Segundo, por qué? Porque os usuarios les sae máis económico un servicio do SAF asumido directamente por un Concello e non por unha empresa. E terceiro, máis importante, que neste momento as traballadoras do SAF están cobrando fora do convenio colectivo, o cual eu non son capaz de cada vez que vexo os informes que venden dentro do expediente ver que non se están cumprindo as normas laborais. E a mí, sinceramente, pois a vena sindical me leva moito máis que a política e algo que me costa moito asumir esta licitación. Por que se fai esta licitación? Justamente polo que falamos. Tardamos nos orzamentos, tardamos na proposta de poder facer a licitación cos cartos que son precisos e non me queda máis remedio que ter aprobado os orzamentos para poder seguir cara adiante. Hai unha controversia nos pregos que hai marcado dentro do expediente, incluso poden ver as anotacións que fixa a concejala ao margen
dos orzamentos vellos que realmente o convertido en Word para poner unha nota, justamente porque o que discutía era a hora a que podría sair esa licitación, cumplindo o que marca o orzamento aprobado do ano 2020, para que eso repercutira directamente no salario das traballadoras e dos traballadores, que hai que recoñecer que neste código se portaron verdadeiramente como profesionais. Entón, os informes virán a medida que os pasos de forma legal os poidamos dar. Primeiro, ten que ser estar o orzamento do 2020 aprobado. Unha vez que se aprobou o orzamento do 2020, tenemos informe de Secretaría e de Intervención para poder tirar coas obras que temos aprobadas por eso. Nada máis. Moitas gracias, señora Portas. E señora Bizos? No. E señora Giraldo? Sí, unha pequena curiosidade que me acabo de quedar un pouco sorprendida, señora concelleira. Entendo a súa indignación no caso de que se vulneren os dereitos laborais das traballadoras do SAF. Preocúpalle que se licite isto e que coña que estén na mesma situación. Debemos velar como concello, quero creer que se vai facer, velar que esa empresa cumpla con todos os requisitos e que cumpla coas condicións laborais dos traballadores e traballadoras, e non tenemos que denunciarlo como administración que ten, ademais na súa man, facer iso me preocupa moitísimo. Como concelleira, isto ya que denuncie se é que esta empresa ou a que colla o servizo está incumplindo. Moitas gracias, señora Giralde. Señor Millán, pois pasamos a votar o punto. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade a proposta da alcaldía. E siguiente punto, punto cuarto, moción do Grupo Municipal do Benegar sobre a creación de novas unidades de educación infantil na Zumpana. Para defender o punto, temos a palabra, señora Giralde. Ben, a moción así, falamos así por corto. Xa no ano 2016, de xaneiro, aprobouse unha moción aquí no Concello de Cangas, non creo que foi por unanimidade, se non me equivoco, para demandar a Xunta de Galiza a ampliación de plazas públicas na rede de guarderías azuis a Ganiña Azul, que están integradas no Consorcio de Servicios Sociais de Igualdade. Nas xuntadas que houve ao longo destes últimos anos co Consorcio, coa xerencia, sempre había unha resposta positiva, ibas a ampliar, era unha necesidade, que iban a aceptar a demanda por xustiza e en base aos datos, ademais, que se estaban a dar, tanto de listas de espera e como nas distintas convocatorias que había nos períodos distintos de matrícula. Poño aquí un exemplo, ademais, na moción da última información que tiñamos, porque ter en conta que esta moción era para marzo, antes da pandemia, donde as aulas de 1 a 2 anos había 25 persoas en lista de espera e en de 2 a 3 anos había 26. O desequilibrio está clarísimo, entre a oferta actual de plazas públicas de educación infantil no noso concello non pode acoller a grande demanda de nenos e nenas que ademais está afectando a moitísimos veciñas e veciños, incluso agora por motivos de conciliación laboral. Non podemos seguir aguantando esta situación. Esas respostas afirmativas por parte do Consorcio da Xerencia temos que insistirlle para que amplíen a Escola Infantil da Choupana, que é a que quedaron ampliar. Por lo tanto, a noso acordo, o noso punto de acordo sería instar o Consorcio Galego de Servicios Sociais, de Servicios de Igualdade e Benestar da Xunta de Galicia a creación de novas unidades de educación infantil de 0 a 3 anos e a ampliación da Escola Infantil da Choupana no Concello de Cangas. Creo que é unha necesidade que están a demandar máis e pais, veciños e veciñas nosas. Moitas grazas, señora Giralde, por avante. Bueno, pola nosa banda vamos a apoiar a moción que presenta o BNG. Consideramos que é necesario que se amplíen esas unidades tamén na Escola Infantil da Choupana. Si ben é certo que na moción estamos instando a Xunta a que teña en conta esta demanda veciñal, sí que é certo que o goberno municipal o mellor tamén debería facer o maior esforzo, intentar sentarse de novo a falar co consorcio e insistir na gran demanda que existe desas plazas e a posibilidade de ampliar esas unidades. Polo cal consideramos que o mellor tamén sería necesario que por parte do goberno municipal o mellor se levantase o teléfono e pudese haber unha xuntanza de forma inmediata para chegar a ese acordo. Vamos a apoiar a moción en todo caso. Moitas grazas, señora Vizoso.
E eu entendo que cando se fala de listar o consorcio galego non é mandar un papel. Quero dicir, é efectivamente levantar o teléfono. Eu podo asegurar que teño o teléfono persoal da persoa responsable. E non teño ningún problema en sentarme. Eu non interpretei en ningún momento que instar ao consorcio, le mando el papelito de la moción e quede que como goberno municipal comprométome a traer facer os esforzos posibles que só fixo na legislatura anterior por medio do Conselleiro de Ensino, que tiña medio pechado o acordo, que non foi, só fixo, pero vamos a ir facendo, non teña a menor dúbida. E polo Grupo Popular, señora de la Campa. Boas tardes a todos e a todas. Claramente nos imos a apoiar esta moción, é unha demanda xa anterior que xa no seu momento consideramos necesaria e sigue sendo igual de necesaria a ampliación das plazas de infantil, é un servicio fundamental tanto para as familias como para os rapaces. O único que queríamos comentar quizáis que igual é necesario tamén plantexarse que quizás non sexa posible ampliar a choupana como tal, o mellor as instalacións actuais da choupana pola ubicación na que se atopan igual non é posible amplialas, igual sería necesario facer unha instalación diferente noutro sitio, contemplar esa posibilidad, senón vos plantexastes contemplar esa posibilidad. Como curiosidade, preguntar se sabedes se xa están a disposición os datos de agarda deste curso, porque estes son do ano pasado. Eu tratei de atopalos, pero non fui capaz. Non sei se é que están moi agochados e non... Nada máis. O dito, nos imos apoiar a moción. Moitas gracias, señora de la Campa. Señora... Bueno, obviamente nós tamén vamos a apoiar esta moción e na línea, bueno, que comentaba Xosé Manuel, obviamente a negociación do que se trata era de poder falar con eles. Si temos os datos deste ano e ese é o problema que nos vamos a topar na negociación. Ben, eu teño que decir, a choupana este ano sí que é certo que a escola infantil que se queda de 0 a 1 con 2 personas na garda, 2 nenos na garda, de 1 a 2 se queda con 18 nenos na garda e de 2 a 3 non se queda con ningún neno de agarda. O problema o temos na escola infantil de Oío, ben, que non queda de agarda ningún neno, entran todos e sobran prazas. Entón, cando vamos ao reconto intercentros, que é a unión dos dous centros, volvemos a quedar sin ningún neno na agarda. É dicir, este ano a solicitude de praza foi moi baixiña, queremos creer que este é o primer prazo, vai haber 2 prazos máis, para demandar praza nas escolas infantil. Queremos creer que debido ao COVID, debido ao medo, que sempre atopas un familiar, non confían deixar ese neno, queremos que é unha cuestión de que como non se sabe moito como se vai a valorar esa situación, pois sexa por ese motivo. Mellor os datos os queremos en setembro, incluso aí en decembro, nunha terceira convocatoria onde se podría valorar, pero bueno, o único problema que podemos atopar neste curso, valorando os datos, é a matrícula existente. Sobre o tema da modificación física na choupana, sí que é posible. A choupana ten unha estrutura na que é posible se pode facer unha creación dun novo espacio, unha ampliación desa propia escola para poder crear máis unidades en un futuro. Moitas gracias, señora Portas. E... Si, pois te dixen. Só rematar un pouco a intervención, iba a contestarlle a compañera do Partido Popular. Efectivamente, cando estivo a Serencia, cando se viñeron a mirar as instalacións, estiveron aí os técnicos, foron eles mesmos que dixeron que era posible e era factible a ampliación na propio espazo que ten a choupana agora. E en canto ao tema das plazas, é certo que estamos nunha situación un pouco difícil nestes momentos, pero é facilmente defendible coa Serencia. Ademais, cando se falou coa Serencia, lembro un dos anos, se foi no 17 ou no 16, non había tampouco lista da garda, e, sin embargo, a Serencia se sabía que isto, segundo na realidade da nosa zona, isto iba increcendo, había anos máis altos e máis baixos, pero agora mesmo pola situación do COVID, evidentemente, moitas familias se están plantexando porque non se sabe como vai a ser a apertura das escolas infantís, pero que nós temos que mirar moito máis algo do COVID. Nós temos que mirar que hai moitísimas nais e pais que xa non se plantexan siquera pedir praza na choupana ou
oírnos, se plantean non pedir plaza aí e están collendo plaza nas privadas porque saben que pode non haber praza e non queren quedarse sin ela porque teñen que conciliar a vida familiar e teñen que facelo de alguna maneira. Bueno, pues nada, instar, reunirse coa xerencia, reunirse co consorcio e intentar conseguir canto antes esa ampliación. Nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. Unha segunda ronda? Non? E tampouco. Pasamos, pois, a votar o punto. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Tampouco. Votos a favor? Queda aprobada a moción por unanimidade. Seguinte punto da orden do día, moción do Benegal, do Grupo Municipal do Benegal, sobre a actuación de mellora de seguridade vial no vial provincial EP 1002. Para defendelo, ten uso da palabra, señora Giraldez. Ben, esta moción presentada tamén non para o pleno de marzo, pero creemos que sigue estando de actualidade porque nada se fixo, non? A organización da Estrada Provincial EP Madalena Aldán, EP 1002, que enlaza as parroquias de Aldán e Darbo, vale? Dende Arbello ata Madalena, é unha demanda histórica por presentar esta estrada desde fai moitos anos, graves deficiencias en seguridade vial. Moitas veciñas e veciños, que todas coñecemos, utilizan esta vía tanto en vehículo como andando. É un proxecto con deficiente visibilidade, especialmente na curva da Rocha, que coñecemos todas e todos, e dende a Cruz de Castro ata Madalena, vamos impensable, incluso atravesando a aldea de Arbello. Corren moitísimo peligro os peóns cando van andando aí, cando hai realmente espazo suficiente para ampliar e facer esa senda peonil que solicitamos. Nos últimos anos tivéramos varias xuntanzas coa Diputación Provincial atenderan as demandas e iban a realizar un proxecto para poder actuar en esa zona e mellorar a seguridade vial e realizar unha senda peonil que enlaza as dúas parroquias. Nada sabemos dese proxecto, quedou parado, vinieron as eleccións, nada sabemos. Entón o que queremos é que instar a Diputación Provincial para a actuación urgente de mellora da seguridade vial e dunha dotación de senda peonil na estrada da súa titularidade. Hai que decir tamén que a Asociación de Veciños e Veciñas Nos e a Asociación de Arbello en varias ocasións tamén se entrevistaron, solicitaron esta actuación á Diputación e mesmo a Comunidade de Montes cedía, e así o tiñan recollido nunha das súas asambleas, a curva da Rocha para poder gañar visibilidade nese tramo. Bueno, pues eso, nada máis. Moitas grazas, señora Giraldez. E, señora, por parte avante, señora Vizoso. Ben, en relación a esta moción, creo que é un tema que xa se debateu en varias ocasións aquí no pleno e é unha necesidade de actuar nesa estrada e dotala sobre todo de beiras rúas. Era unha demanda que xa se viña falando do tema e coincidimos co Benegal na proposta de moción na necesidade de coñecer ese proxecto, se é que existe xa por parte da Diputación Provincial ese proxecto, que esperamos que salga canto antes e que sexan áxiles na tramitación do proxecto e que non ocorra mellor como pasou no IO, que se tardou tantísimo en levar a cabo as beirarrúas de viso ingresario. Co cal nos esperamos desta moción que tamén sexa tratada con axilidade e que se poidan facer as melloras na estrada e acometer a senda peonil que é o que urxe. Por agora nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Por parte do Grupo Popular, señor Soliño. Comentar que no pleno do 3 de maio do 2018 aprobamos todos por unanimidade a proposta da Asociación de Veciños Nos de San Pedro de Cimadevila, na que pedía o seguinte, que o Concello de Cangas se dirixe á Deputación de Pontevedra, que é o titular da cartera APO 2002 a Madalena Arbello, para poñer en marcha todos os mecanismos que sexan precisos para dotar dita estrada de beirarrúas. Isto foi o 3 de maio do 2018. No pleno do 23 de novembro do 2018 aprobamos outra vez por unanimidade unha moción do Partido Popular na que pedíamos o convenio coa Diputación para dotar esta carretera de beirarrúas. Despois de 2 anos, por agora todo segue igual. O que o BNG trae esta moción onde se pide actuar de forma urgente para dotar das medidas de seguridade e crear unha senda peonil. Dentro do Partido Popular entendemos que son necesarias esas medidas de seguridade ante o número de vehículos e de persoas que circulan por esa vía.
pero tamén entendemos que con esta moción estamos pois, a menguar lixeiramente o que é a solicitude dos veciños desa asociación de veciños, porque eles piden pois, unhas beirarrúas, e aquí esta moción, se mal non entendo, está solicitando unha senda pois, peonía. Quero matizar que o todo que se pois, mellorar, pois benvido sea, pero o que si pido é que non se rebaixen as pretensións da asociación. Non? Podemos entender, podemos ao mellor pois, buscar unha solución intermedia, unha especie mixta, en que pois, no tramo urbano se soliciten as beirarrúas pois, por os dous lados, e despois ese tramo máis, vamos a chamar así, pois, non urbano, a zona pois, do monte de Cervello, pois esa senda pois, peonía. Por ahora, nada máis. Moitas grazas, señor Soliño. Señor Faniño. Quere falar dos? Sí, sí. Señora Un Barba. apunte moi breve, porque xa o dixen na comisión informativa, que isto contaba co apoio xa anterior de todos os grupos, e quero pensar que se hai un proxecto se consensúe tanto coa asociación de veciños como o Concello, que sería o elemental. Moitas gracias, señora Barba. Por a miña parte, moi brevemente, considero que toda continuación, ampliación ou creación de novas sendas peonís no noso Concello ten que ser positiva, e dende logo esa ampliación que os viandantes poidan ocupar novos espacios, se permitan camiñar e avanzar e poder chegar a sitios onde ata agora non se podía chegar, é positiva especialmente en sitios como este, onde hai un tráfico rodado moi importante e que verdadeiramente permitir que veciños da Madalena podan chegar a Arbello a través dunha senda peonil é totalmente positivo. Este goberno municipal xa dende que comezou púsose a traballar nun proxecto que xa estaba, como todos sabedes, atrasado dende fai moito tempo, acabaronse todas as firmas e creo que teño información de que na Deputación estáse a traballar xa no anteproxecto desta cuestión, desta senda peonil, e dende logo nos apoyaremos todo este tipo de actuacións e cando chegue o anteproxecto habrá que porse a falar, sentarse e poder continuar como do mesmo xeito no tema da estrada do Bixo estáse a continuar traballando. Nada máis. Simplemente eu quero informarlles de que ao final da legislatura pasada, despois de aprobar esas mocións, houve unha reunión na Deputación de Pontevedra, da Alcaldía e a Concellaría de Obras e Servizos naquele momento, onde efectivamente a Diputación, bueno, que era deputado provincial da materia naquele índice, que non é o mesmo da hora, pero bueno, é unha institución, supoño que será como o Concello de Cangas, que dá igual que sexa o alcalde, temos compromisos de cumplir, e quedaron de sacar, efectivamente, bueno, que non era o momento xa que estaban convocadas as eleccións, sacar, corríxame se me equivoco, un anteproxecto e sacado a exposición pública. Entonces creo que o primeiro paso, aprobando isto, é dirixirnos á Diputación e dicir, oigan, onde está o anteproxecto e cando teñen pensado poñelo a disposición pública, no sentido que tío señalado, para falalo co vecindario e tamén evidentemente o Concello e a Diputación. Eu creo que ese sería o paso unha vez aprobada esta moción, evidentemente. Ten a palabra? Sí, era para rematar precisamente, iba a comentar isto. Ao final, ao final da legislatura, cando tivemos unha xuntanza, dicíndonos que iba a haber ese anteproxecto que xa estaba prácticamente redactado, pero non chegou. Non chegou, nin sabemos onde está. Vou agora mesmo a poñerse en contacto de novo coa Diputación, decirle, bueno, onde está ese anteproxecto, que dende logo será para falar, consensuar e revisar por parte dos técnicos. Quero entender que unha parte ten que se levar unha senda peonil, porque é absurdo que unha gran parte do tramo vaya unha beirarrúa, coincidiremos todas e todos que hai un tramo enorme onde unha beirarrúa non ten sentido, e sin embargo onde se é prioritario mellor no tramo dende Cruz de Castro ata Madalena ou diante da propia aldea de Arbello. É unha cuestión que habría que mirar cando teñamos un anteproxecto diante, tendrán que revisar os técnicos municipais e falalo coas asociacións, evidentemente. Moitas grazas, señora Giraldez. Unha segunda ronda de intervencións e por parte do Grupo Popular. Pois pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstención, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte punto da orde do día: moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Real Decreto que modifica o Regulamento Xeral de Costas. Para defender a moción ten uso a palabra o señor Soliño. O 19 de marzo de 2019 publicouse o Real Decreto por colocar o Goberno de España modifica o Regulamento Xeral de Costas. Se esta medida non se corrixe,
pode ocasionar graves presuicios a moitas empresas galegas asentadas coa súa actividade na costa galega. Presuicios que serán a causa da desmantelación, da perda do correspondente de empregos e a perda da economía para os concellos. Estamos a falar da industria, dos cocedeiros de miselón, de peloduras, frigoríficos e ademais industria que por funcionamento e operidade necesitan esta situación estratégica e temporal. Por todo isto traemos a pleno as seguintes propostas, son tres: que se deixe en efecto a proposta de modificación dos prazos cos concesionais en zona de dominio público marítimo terrestre a través do artigo 18 do proxecto de lei, que no caso de manter este propósito de modificación das condicións de ocupación de dominio público marítimo terrestre se someta a unha nova por consulta pública con prazo suficiente e que se ratifique o cambio interpretativo que se está a aplicar na resolución de solicitudes de prórroga de concesións na zona de dominio público mantendo o prazo que a lei actual os permite. Moitas grazas, señor Soliño. Por parte de Avante, señor Vizoso. Bueno, por la nosa parte, en relación a este tema que nos trae o Partido Popular nesta moción, temos que decir que para nos esta moción chega moi tarde. Creemos que non hai motivo algún para que unha empresa continúe ocupando ese espacio de costas. Consideramos que as empresas tiveran tempo suficiente para amoldarse á normativa, a esa modificación do regulamento, co cal non estamos de acordo coa moción que nos trae o Partido Popular e non vamos a votar a favor. Moitas grazas, señora Vizoso, por parte do BNG. Pues este é o resultado de legislar desde Madrid. Ninguén ten en conta lá a realidade galega e as características da nosa costa e do sector marindustria alimentaria do que viven miles de familias. É preciso unha regulamentación adecuada e un proceso de diálogo que establezca as actividades, que actividades teñen que manterse na beira do mar con concesións de dominio público e que outras poden ser trasladadas. En este caso, en que condicións deben facelo? Polo que entendemos que deberíamos exixir ao Goberno diálogo co sector antes de proceder a calquer modificación. Concordamos con que hai que proteger o litoral, estamos de acordo totalmente, mas esa protección tamén ten que ser compatible con actividades respetuosas co medio. Existen actividades respetuosas co medio que teñen que dedicarse ao máis para a súa actividade ao lado do bordo mariño, non poden ser noutro lado. Defendemos esas actividades hostiles, daí, sendo moito extrañame demais que o Partido Popular traía esta moción cando foi un dos que máis permisos para certas actividades non sostibles deu. Pero si concordamos en que é necesario falar co sector, é necesario sentarse, hai que ver e regular que é prescindible e que non é prescindible, o sea, que é imprescindible, perdón, e que é prescindible na nosa costa. E entendemos que, bueno, que é a demostración clara e palpable de que estas situacións nos poñen cada día máis, e evidencian cada día máis a necesidade de contar coa soberanía galega para poder falar do noso país, porque en Madrid, dende logo, non coñecen nin a nosa costa. Moitas grazas, señora Giraldez. E, señor, por parte do PSOE, non, primeiro vostedes, despois. Por a nosa parte, consideramos moi brevemente, creemos que esta é unha cuestión moito máis ampla, que requiere un debate máis profundo e que incluso debería incluir en futuras reformas ou posibles reformas que se fagan sobre a legislación de costas, non únicamente na lei de cambio climático. Sinceramente consideramos que esta moción ten un carácter un pouco electoralista e sobre todo de alarmismo respecto ao sector. E únicamente comentar que parecenos contradictorio que se traia esta moción e se faga esa alarma cando únicamente o que se publicou o 19 de marzo foi a audiencia e a información pública deste proxecto de Real Decreto. Entón estamos a pedir de novo outra audiencia pública cando está, todavía igual está en plazo todavía esa audiencia. Nada máis. Moitas grazas, señor Abado. Bueno, eu creo que efectivamente o fundamental é el poder legislar desde Galicia nos evitaríamos toda esta serie de problemas. Ahora ben, tal como acaba de decir o voceiro do PSOE, isto desde logo require unha maior profundidade, creo que dixo Ángela tamén, a costa galega é unha auténtica cloaca, un escándalo como está montado todo, e logo non se podría meter no mesmo paquete ENCE que unha depuradora, evidentemente. Entón eu creo que efectivamente isto hai que, falando de depurar, hai que depurarlo moito
moito máis e non votar alegremente unha moción que recibe sobre un tratamento incluso noutras institucións donde deben resolver isto a través dun debate de calado, non simplemente ahora unha moción para sair do paso, nada máis. Moitas grazas, señor Abado. Señor Soliño, segunda intervención. Sí, bueno, solo simplemente por facer unha pequena apuntación de que esta lei se reactivou ou esta interpretación restrictiva a través da inclusión do artigo 18 no concepto de lei de cambio climático e transición. Isto cando se reactivou foi no estado da alarma, que foi cando foi reactivado o que esta interpretación restrictiva. Por eso pensamos que non ten nada que ver con que sea pues electoralista ou non, sino que foi recientemente cando se reactivou. O que estamos de acordo é que isto, de que non todas esas industrias ou todo iso vale, senón que hai que teñen que ser respetuosas sempre co medio ambiente e cumplir co medio ambiente. Nada máis. Moitas grazas, señor Soliño. Segunda intervención, señor Vizoso. Bueno, reiterarme un pouco na intención do noso voto en contra da moción por un pouco que se está dicindo aquí. Quero decir, claro que actividades económicas que poden ser respetuosas co medio e que se instalen igualmente en línea de costas, pero a realidade que temos na Galiza realmente máis ben é outra, e é que son moitos os sistemas productivos destas empresas os que están degradando moitísimo o medio mariño, co cal nese sentido non é o que trata a moción en sí. A moción en sí do que fala é de deixar sin efecto esos prazos de concesións para as empresas, co cal para nós creemos que neste momento está xa, pois, como decía, un pouco fora de lugar e que as empresas deberían de ter tempo xa para ir modificando esa política que teñen e bueno, pois deixar o litoral. Moitas grazas, señor Vizoso. Señor Giraldi. Sí, bueno, vou a reiterarme o que xa dixen. Nos coincidimos evidentemente que hai que cuidar o litoral e que hai que cuidar todas esas industrias e empresas vinculadas ao sector marítimo que ten que estar a bordo do mar, que sí son respetuosas. Sabemos, que lo comentaba antes, precisamente non é o Partido Popular o exemplo de pureza no que coloca o borde do mar, o que colocou. Pero sí que esta modificación, curiosamente, que ademais se activou agora, certo? Fai pouco que se está activando e que está afectando ahora mesmo a empresas conserveiras e outras que están ao longo da costa. Se é certo que se non se paraliza agora e non se chega a un consenso co sector, estamos falando sempre cos sectores respetuosos. A ver, deixar ese tururú, vale? Vamos a deixalo claro. Nos queremos sacalo da ría, que quede clarísimo. Pero eso, deixar empresas como pero hai outras empresas que sí necesitan do apoio, porque con esta modificación terían que marcharse esa porque a prórroga extraordinaria non suma a partir da finalización da concesión, sino que contaría dende o inicio, co cual sería máis grave todavía e había moitas empresas que peligrarían na nosa costa. Nos íbamos a apoiar a moción, non íbamos a estar, pero bueno, creemos que non é absurdo non votar a favor porque é necesario paralizar agora mesmo esta modificación e que se senten a falar. Temos que exigirlle a Madrid que se senten a falar co sector que está aí directamente e chegar a un consenso, retirar o que non interese, ver e regulamentar cales son as actividades sostibles que son necesarias na costa e cales non. Moitas grazas, señor Giraldi. Perdón. Moi brevemente, comentar unha cuestión de que creo que no estado de alarma non é que se tramitase, sería con posterioridade, pero únicamente decir que sei que hai compromiso por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica a sentarse a negociar e falar con cada un dos casos nada máis. Moitas grazas, señor Rociero. Grabado por intervino. No, sabes que iso todo. Última intervención. Unha pequena formatización. Decir que esta moción defende a necesaria viabilidade e sustentabilidade das industrias que se relacionan do mar aquí en Galicia, e tamén defende esa seguridade xurídica que é necesaria para que esas empresas poidan ter esa seguridade xurídica que é necesaria para que non dependan de cambios arbitrarios na legislación. Nada máis. Moitas grazas, señor Soviño. Pasamos a votar a moción. Votos en contra. 11. Abstencións. Non hai. Votos a favor.
10. Queda rexeitada con 11 votos en contra e 10 votos a favor. E punto número 7, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o plan de tráfico para o IO. Para defender a moción, ten uso da palabra o señor Millán, veciño da parroquia. Xa en varias ocasións se solicitou por distintos grupos e polo Partido Popular tamén que era necesario que na parroquia do IO se fixeran un plan de tráfico que solventara en primeiro lugar os problemas que acontecen no verán coa masificación nos viais tanto provinciais como nos municipais, pero tamén dar unha solución ás veciñas e os veciños da parroquia nos outras estacións do ano que teñen que xa a través de transporte público ou todas as cuestións poder acceder con mellores condicións pois a Cangas para poder coller o barco e outras cuestións. O pasado mes de marzo registrouse unha moción onde pretendíamos que por parte do Goberno Municipal se presentara no prazo dun mes un plan de tráfico para o IO consensuado cos distintos grupos e tamén cos colectivos da parroquia. A día de hoxe pois descoñecemos se existe algo, pero creo que non existe nada, e aos feitos nos remitimos. Non se queda aquel anuncio do pasado 15 de xaneiro de 2019 no que nos medios de comunicación a policía hará un plan de tráfico aldea por aldea antes del verano del 2019 para paliar los atascos en IO. Dicían que encargaría un estudio a unha consultora que pretendería poñer en marcha en Semana Santa do mesmo ano. Non existiu nada disso, por circunstancias que foron, e creo que xa unha vez por todas vai sendo necesario facer un traballo, un proxecto en condicións para subsanar os problemas do tráfico. Falamos en outras ocasións que era necesario un plan de tráfico a nivel xeral, pero do IO xa unha urxencia poder actuar nele. Por iso solicitamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que de forma urxente elabore e aplique a maior brevedade un plan de tráfico para a parroquia do IO acordando cos distintos grupos políticos e colectivos da parroquia. Nada máis por hoy. Moitas grazas, señor Millán, por avante. Sí. Bueno, nós sí que coincidimos co fondo da moción que trae o Partido Popular. Nos parece moi importante actuar co tema do tráfico no verán, sobre todo na parroquia do IO, porque é onde máis praias se concentran e polo problema que se ve repetindo todos os veráns. É un tema do que se leva falado moito, pero pouco avanzamos. Existen compromisos de cara a veciñanza a comezos de ano para facer incluso probas, ensaio e error, poñelas en prácticas en períodos de Semana Santa para despois no verán ir casi sobre seguro en que medidas son as factibles e cales non. E o certo é que pasa ano tras ano e bueno, pois pouco se avanza, excepto en algunha sinalización e pouco máis. Creemos que hai que ser máis ambiciosos tamén, creemos que non solamente nos temos que quedar en plans de tráfico, hai que traballar moito a nivel municipal no tema da mobilidade, como ben decía Pío no principio de exposición da moción, falar tamén de como accedemos a Cangas a xente das parroquias, de Aldán, do IO, como para ir a coller un barco, para ir a coller o tren ou para ir a coller o avión. Como nos movemos, cal é a nosa mobilidade e iso é un tema profundo no que non se trata desta moción, pero nós creemos que o plan de mobilidade urbana ten que ir moito máis alá. En principio nada máis, estou de acordo co plantexamento que fan da moción e bueno, esperamos que por parte do Goberno Municipal tamén se nos faga chegar mellor algún documento coas decisións tomadas nos últimos días, nas últimas semanas, que se están a trasladar a través das redes sociais e da prensa, pero que a nivel formal, a nivel oficial, pouco coñecemos dese plan de tráfico ou desas decisións internas que se están a tomar e que hai moitísima desinformación, que é o que temos neste momento nas mans é desinformación, e o que precisamos é claridade e transparencia para a veciñanza e para os nosos visitantes, co cal, polo de agora, nada máis. Moitas grazas, señor Dizoso, por parte do Menegán, señora Giralde. Sí, pois nós vamos a darlle un marxe de confianza ao grupo de goberno, porque solicitamos en varias ocasións, reiteradas ocasións, unha xuntanza para falar precisamente deste tema. Non se escoita aquí. Perdón.
Decíamos que vamos a dar un margen de confianza ao equipo de goberno porque en reiteradas ocasións presentamos por escrito e personalmente a necesidade de falar do tema da mobilidade, do tema do plan de tráfico que estaba saindo públicamente na prensa, que descoñecíamos tanto nós como a maioría da veciñanza canguesa. O alcalde comprometeuse fai cousa de 3 semanas a ter unha xuntanza, agora xa por fin parece que vai ser a vindeira semana para falar de mobilidade e imagino que aí nos presentará todo o plan de tráfico que ten pensado e redactado por parte do departamento, porque creo que existe, ademais, por parte do departamento ese plan de tráfico, e aí estudiaremoslo, avalaremoslo e recibiremos a información que nos dé o alcalde. Logo poderíamos falar, no caso de necesitalo, si presentar moción. Fíxense se estou de acordo co fondo da moción, como dicía a señora Vizoso, que lle propuse ao goberno que votáramos a favor. Pero bueno, vamos a ver, pero hai moitas cousas que matizar, acaba de facelo así por encima a señora Giralde, pero hai moitas cousas que matizar, e o que non se pode facer é soltar acusacións gratuitamente. Este alcalde se comprometeu, efectivamente, a empezar os traballos coas reunións cos colectivos para elaborar un plan de tráfico, cando menos para aprobar este verán e poñelo en práctica en Semana Santa. Eu non sei se se lembran que en Semana Santa estábamos confinados. Xa non se lembran? Non estábamos confinados. Ben, por non tampouco quero ir ao vacile nin a confrontación. Efectivamente, nos chegamos a reunir cos primeiros colectivos, pero xa, por desgraza, no mes de marzo, antes do confinamento mesmo, se estuveron suspendendo reunións, como vostedes saben, e despois quedou paralizado. E ademais, cal é o problema deste ano, señoras e señores concelleiros? Que os obxectivos cambiaron. Eu explico. Mentras do que se trataba, do que saiu na prensa a principios de ano, ao final do ano pasado, e se marcou este ano por unha sencilla razón, porque este ano, por fin, é cando vamos ter unha plantilla de policía decente, cousa que hasta agora non tuvemos. E non me digan tuveron 5 anos, porque non, porque a policía se jubilou agora. Os que se jubilaron cando gobernaban vostedes, as plazas as eliminaron. Iso vai empezar. E iso é así, e está así na RPT, e está así en todas partes. E os que se jubilaron, jubilaronse agora, coa nova lei, con este goberno, con este non, o anterior do Partido Socialista. E jubilaronse todos xuntos, ademais, porque adiantaron a edade de jubilación. E cubrir unha plaza de policía, por sorte, non é a dedo, non é vente para cá que te poño. É dicir, hai que, firmouse un convenio ca Xunta, houve que esperar que a Xunta sacase as plazas, tuveron que ir á academia, están agora na academia, o 10 de xullo volven para estar operativos no verán, etc. Entón, o que era un plan de tráfico global, digamos, fundamentalmente na parroquia do Ío, pero non se olviden tamén na zona de Menduíña, tamén hai problemas, pero bueno, a parroquia do Ío como entidade parroquial é a que ten máis problemas. O que iba a ser unha proposta para eso, de repente cambiou o objetivo. O objetivo para este ano é que a xente non vai á praia, non que non vai á praia e será, a ver se me entenden, que non se nos masifiquen as praias. Por lo tanto, houve que cambiar os objetivos. De aí que sale esa proposta, esa idea aprobada en Xunta de Goberno de limitar o tráfico rodado ás praias, que non é o mismo de establecer un plan de tráfico de circulacións por un lado, por outro lado, sistema de aparcamentos, etc. Entón, o outro día, ao cambiar o objetivo, cambia tamén o plan. Temos que elaborar, temos elaborado, un plan para este ano. E esperemos que o COVID e as restriccións non continúen o ano que ven, senón teria que ser para este ano, para o ano que ven e para cando fixase falta. É dicir, un plan que nós non podemos acometer contando a xente que vai á praia e poñendo unha persoa que diga vaite para casa que a praia está completa, ou acotando parcelitas porque non temos control, ou poñendo un semáforo. Entón, cal é a maneira que se nos ocurriu que pode ser máis realmente resolutiva? Pois o de acotar o tráfico, porque hai moitísima xente, e nos consta a todos, moitísima xente, que se non pode levar, non se vai restringir a nadie o acceso á praia, iso é que digo. Pero hai moitísima xente que se non pode levar o coche á praia, non vai a esa praia, irá a outras. Por lo tanto, estamos de alguma maneira e sostendo que non se nos, as praias non se nos enchan de xente pola situación que estamos. Pero vamos ao grano. Esa proposta está elaborada, esa proposta está aprobada en Xunta de Goberno a partir dunha proposta do Departamento de Policía
E na reunión do outro día, no Partido Popular no meu, por as razóns que sea, me dá igual, na reunión do outro día eu comprometíme coas portavoces dos grupos políticos. Esta semana non podía, por motivos de saúde, a semana que ven, ter unha reunión onde explicar exactamente cal é o plan que se pretende levar adiante este plan, que a propósito se lle explicou a todos os colectivos do IO reunidos aquí, colectivos veciñais, pero claro, non a todos os veciños e veciñas do IO, pero estuveron aquí, que me corrixa a Concellería de Turismo se me equivoco, creo que todas as asociacións do IO. Bueno, faltou por un erro, pero non é do IO, que é Santa Marta, verdad? Faltou, pero bueno, tamén debía que tela convocado, e non se convocou, convocaron os do IO, pero bueno, Santa Marta quedou fora. O resto sí se explicou. Entón, se explicou que era un borrador, un boceto. Ahora, digamos, máis tal, é dicir, onde se vai sinalizar, onde se vai, ou se pretende cortar cada playa, como se pretende facer, como se pretende controlar, sistema de tarxetas, sistema de lectura de matrículas, todo eso lle será explicado nunha reunión que con toda a posibilidade que os luns ahora mismo por outro tipo de historias, pois non podo, porque senón aproveitaríamos, que era o que tiña pensado o luns pasado, aproveitar a comisión, ainda que este luns non hai, a comisión para facer a reunión, pero o martes, como moi tarde, os convocarei a unha reunión para falar monográficamente deste tema. Pero ca moción, que é necesario un plan de tráfico para o IO, e máis aló, que é necesario dunha vez ter un estudio e un plan de mobilidade, estamos total e absolutamente de acordo. E unha segunda... Non falaron todos sobre a segunda intervención, ou é posible que eu este fora de onda? Non, a segunda intervención. Toca a vostedes. Sí, sí. No, vamos a ver. En primeiro lugar, unha matización. A data que dá vostede de xaneiro deste ano, de xaneiro 2019, cando se comprometeu, fai ano e medio, cando se comprometeu a plan de tráfico adiante para a aldea. Era para este ano. Era para este ano. En concreto... Pode ser. En concreto, o 15 de xaneiro de 2019. Pero bueno... Sí, aí non dudo porque aí non tiña policía. Pero bueno, pode ser. Vale, pode ser, non lle neo. Adiantei no tempo. En segundo lugar, vamos a ver, está ben que se traballe no tema e que o COVID condiciona lóxicamente de forma moi significativa esta situación, pero volvo a reiterar, o tema do tráfico na parroquia do IO, ainda que é moi relevante o tema das praias e o verán, hai que ter en conta o resto do ano para os veciños e vecinos do IO. En iso tamén insistimos en que hai que establecer un plan de mobilidade xa conxunto, si non se pode facer de todo o municipio, polo menos a parroquia do IO, porque o mismo horario do transporte público é bastante menor que de outras parroquias, que non vamos a solucionar nós, pero empezar a traballar nese senso e crear un proxecto de traballo de nada máis. Moitas grazas, señor Millán. E señora Vizoso? Segunda ronda. Sí, bueno, matizar, insistir un pouco no que volvemos a estar no mesmo punto no que estamos ano tras ano, con promesas de traballo, con promesas que non se chegan a dar no sentido que se teñen que dar. Falta planificación, improvísase sobre a marcha e se traballa con ocorrencias a última hora. Quero dicir, hai falta planificación. Non é posible que a 26 de xuño se lle vai a presentar aos veciños... Non, se lle presentou. A mí me parece que son cousas que xa a día de hoxe deberían de estar moito máis traballadas. Está presentado, hai meses. E o que Pazos che podo trasladar é que o que hai é falta de información e falta de claridade. A veciñanza se chega preguntando que é o que se vai a facer, como se vai a facer, e moitas veces nin as persoas como yo deberíamos de estar enteradas como concelleiras temos a mellor das respostas para poder darlles. Falta información, falta planificación e anticiparse os problemas. Estamos xa en pleno verán, o problema está aí fora e eu recollo un pouco as palabras tamén de Giralde e eu espero que si desta vez o documento que se nos vai a entregar recolla polo menos solucións para o tráfico
as playas e o acceso ás playas. Creo que é necesario e non me vale demasiado a excusa que me pos do tema dos obxectivos, que os obxectivos son diferentes, poden serlo, pero eu creo que o traballo xa tiña que estar moi anticipado e creo que chega tarde a información, nada máis. Moitas grazas, señora Vizoso. Señora Girán. Sí, o que vou reiterar é a necesidade de esta de que do patente aquí, non só atender a necesidade de tráfico na parroquia do Río, sino que a todo o Concello. De aí o PEMUS, a importancia que ten ese documento que básico e que pola PP se pelesamos cando o BNG tiña responsabilidades de goberno, anterior goberno, pensábamos por sacar adiante ese PEMUS, conseguiuse unha subvención, queremos creer que sigue en marcha, agora que se abrieron os plazos administrativos que estiveron parados polo COVID. Agora podase todo en marcha, pero a necesidade imperiosa de ter ese plan de mobilidade urbana sostible que ten que redactar, evidentemente, técnicos especialistas na materia, non os políticos. O que quero entender tamén é que a solución deste ano é unha solución provisional por as circunstancias que hai este ano. E aí recibiremos a información cando nos la traslade na reunión que solicitamos. Se é así, bueno, nos evidentemente imos votar en contra esta moción pola necesidade non só de ter esa información que imos ter na reunión da vindeira semana, senón porque tamén o plan de tráfico ten que ser en consulta para todo o Concello, a solución ten que será para todo o Concello. E para iso estaba redactando un plan de mobilidade urbana sostible para todo o asunto de todo o Concello de Cangas. Se queremos tirar por aí ben, senón o que lle pido ao Goberno é que acelere todo o que poida para sacar adiante ese PEMUS. Moitas grazas, señora Giraldes. Queres rematar? Pasamos, pois, a votar a moción do Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobado por 18 votos a favor e 3 votos en contra. Punto número 8. Moción do Grupo Municipal do PP sobre informe de legalidade do contrato con Recuperalia. E para defender a moción ten uso da palabra quen? Señora Hermero. Boas noites a todos. Se levanta un poquinho máis a voz, casi mellor. Boas noites a todos. Este grupo municipal en diferentes ocasións, tanto de forma escrita como de forma oral en distintos plenos, nos interesamos por o contrato da empresa Recuperalia co Concello. Unha vez que vimos aparecer contenedores de roupa e de aceite, entendemos que este servicio é necesario e tamén pensamos que debería ser un servicio que fose dado pola mancomunidade mediante un concurso público. Sobre todo, despois da contestación que tivemos por parte da intervención deste Concello. Esa contestación nos decía que non lle costaba ningún documento que acredite ningún contrato coa cita da empresa. Hai asuntamentos, como pode ser o de Aranda do Duero, con 32.000 habitantes, que fixeron un concurso público, grazas ao cal ingresan por cada un dos contenedores anualmente 622 euros ás arcas municipais e, ademais, teñen a obriga de facer actuacións de información sobre a utilización deste tipo de contenedores. Unha información que xa está subsanada pola empresa e neste caso o Concello non lle costaría nada, co cual o ahorro é todavía maior. Bueno, Recuperalia tivo xa un problema no Concello de Vigo porque recoñecía a empresa despois da polémica que tivo que eles a roupa que recollían a vendían, o sea, era un negocio. Despois de moitos requerimentos e unha vez que o interventor municipal nos di que non hai expediente de contratación, con posterioridade temos un informe de secretaría donde nos indica que se fixo un expediente despois de que se colocasen os contenedores e despois de que preguntásemos por eles. Esta situación, ao noso entender, demostra que o convenio existente na actualidade é irregular. Por todo isto, efectuamos a seguinte proposta de acordo.
O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que requira a Secretaría para que emita informe de legalidade sobre a relación do Concello coa empresa Recuperalia e se adopten as medidas legais que reconduzcan esta situación. Esta é a moción. Moitas grazas, señora Hermelo. Por parte de Amante. Sí. Bueno, sin entrar demasiado propiamente no tema da moción da empresa Recuperalia e demais, a min creo que é bastante evidente que do que se trata é dun tema máis ben de procedimento, de falta novamente de claridade e de transparencia nos procedementos administrativos a hora de outorgar un servicio, co cal concordo que, bueno, que se solicite información, que se emita un informe da legalidade deste procedimento para coñecer como se instalaron estes contenedores no noso concello. Entendo que, polo que se ve na documentación, se foi conformando o expediente e engadindo informes a medida, incluso posteriormente á instalación dos propios contenedores no concello, co cual, nada máis, eu en principio creo que o que procede é que se informe por parte dos técnicos municipais da legalidade do procedimento, nada máis. Moitas grazas, señor Vizoso, por parte do BNG. Reitero as palabras tamén que di a señora Vizoso. É necesario aclarar ese procedimento, hai unha serie de informes aí que non falan con claridade, non queda claro o que está pasando aí, entón serían os técnicos que teñen que informar da legalidade ou non desta situación. Concordo totalmente. E, señor Concelleiro de Medio Ambiente? Perdón? Que despois quero falar un momento. Por a miña parte, dende logo... Non, espera, non fale agora. Digo por manter o procedimento. Perfecto. Digo do que decía Loli Hermelo, a mí o que me parece realmente importante, sin restarlle interés a outro tipo de cuestións como de carácter legal, é que a mancomunidade unha vez por todas asuma as súas competencias. Non podemos estar regalando nin o aceite, nin os plásticos, nin ninguna outra cousa, nin a materia orgánica. Entón, nese sentido, eu creo que iso, dunha vez por todas, a totalidade dos grupos é no que temos que entrar en profundidade, igual que se fala da necesidade de un plan de mobilidade, perfecto, tamén hai que falar de algo tan importante como é a recollida do tratamento do lixo. Claro que ten importancia isto, non ya vou a restar, non vou a ser que ya reste, pero a raíz do problema é que simplemente todos os grupos políticos estamos indo ao tran-tran, tomando a cachondeo, se me permite, o que a recollida e sobre todo o tratamento do lixo. Non é de recibo como está funcionando eso desde hai moito tempo. E non vou a dar máis datos, pero é evidente que eso é manifestamente mellorable. Pero que eso hai que empezar a abordarlo. Ou seguimos na comunidade ou dentro ou fora. Pero evidentemente isto ten que ter unha proporcionalidade e un rigor na xestión. E creo que iso que hai que buscar, nada máis. Moitas grazas, señor Abado. De formas, non é o mesmo. Usted sabe que a mancomunidade ten competencias agora mesmo, outra cousa que deberá ter máis e probablemente noutras cousas. Agora mesmo, na recollida, tratamento, transporte e tal de residuos sólidos urbanos, pero cada concello, a este tema do aceite, da roupa, do cartón non, de todos estes, cada concello ten unha solución ad hoc, é dicir, aquí é un sálvese quen poida. Eu estou de acordo con vostede, como eu había que na Asamblea da Mancomunidade plantear que houbera unha solución mancomunada, non o nego para nada, pero a moción vai concretamente por o tema dos contenedores de Recuperalia. Señor Concelleiro de Medio Ambiente, por favor. Bueno, en primeiro lugar, dende logo non serei eu quen néguese a que por parte dos servicios jurídicos deste Concello fagase cualquier tipo de informe. E quero recoller esa cuestión que plantexaba o concelleiro Mariano Abalo de que verdadeiramente, que contaba a concelleira Loli Hermelo, de que verdadeiramente isto é unha cuestión de que hai que incluir no futuro contrato do lixo na comunidade e en base a esa necesidade, que creo que sinceramente eso non manifestamos, de que temos que sentarnos porque ao final é musotrópico, foi con esa necesidade con que se estudou a posibilidade de solucionar algo que viña xa dende fai bastante tempo unha situación alegal ou ilegal. Entón, en base a esa cuestión, preguntou os servicios jurídicos de urbanismo cal podía ser a posibilidade de regular este tipo de cuestións e planteou esa posibilidade de realizar unha autorización de manar como neste caso, porque verdadeiramente eu creo que é un único caso cando non solicitamos a prestación de servicio é o Concello quen paga,
non é a nosa que nos paga. Entón creo que aí é diferente a cuestión e probablemente este municipio non teña un contrato, igual é outra cuestión. Entonces temos que aclarar ben os conceptos e temos que ser conscientes de cal é a situación sobre a que está regulada. E dende logo, por a miña parte, insistir en que non hai ningún problema. É totalmente viable realizar unha autorización de manial, como hai un montón de sitios, e decidiuse que esa era a opción máis adecuada. Moitas grazas, señor Fandiño. Señora Hermelo. Me parece moi ben, pero iso hai que facelo antes de que un grupo político pregunte sobre este tema. Todo ese discurso vacío, Hugo, porque todo isto que che preocupa tanto e a situación alegal é o que acabas de provocar con este contrato, vale? Non correxiche nada do anterior e un non ven aquí a seguir facendo as cousas mal. Un ven aquí a intentar mellorar e a facer as cousas ben. Para iso está no puesto e para iso cobra o soldo. A solicitud de documentación primeira por escrito se entregou o 1 de febreiro. A solicitud de segunda o 12 de marzo e a terceira o 16 de maio. A autorización para o servicio urbano se fixo de parte deste Concello de Manial, como dixi, o 18 de marzo, despois da segunda solicitude. E ademais vou reiterar aquí unha cousa, que un compañeiro teu do partido mentiu aquí 2 veces en pleno, dicindo que o día seguinte iba a ter eu a documentación. Esa é outra cousa que quero facer constar. O informe do interventor é de data 16 de marzo, vale? E despois temos unha cousa que é moi curiosa en todo este expediente, e é que temos unha memoria a nome dunha empresa e despois unha autorización a nome de outra. O sea, peor non se pode facer. Entonces non veñas aquí a darnos lecciones de legalidade e de facer ben e se é de manial ou de contrato, cando nin siquiera o de manial está ben feito, porque está feito a posteriori un documento autorizando a unha empresa, vale? E unha memoria justificativa de data 13 de maio a nome de outra. Polo menos, xa que a un o pillan facendo as cousas mal, cando un decide facelas que as faga ben. A parte disto, sí me parece importante o tema da mancomunidade, por iso está incluído na moción e por iso estuvo incluído sempre no meu discurso, porque me parece que é quen ten que levar isto. De momento nada máis. Moitas grazas, señora Hermelo. Segundo turno, se queren, señora Vizosa. Pouco que engadir, creo que dada a situación o que procede é coñecer ese informe dos técnicos municipais e saber se mellor procede ou non, cobrar o mellor unha tasa por ocupación de dominio público por eses contenedores, saber se o Concello pode e ten capacidade para facelo ou como se está a desenvolver ese convenio entre o Concello e a empresa. Deso, eu como entendín a moción, do que se trata de pedir a información da legalidade e do procedimento da adjudicación, nada máis. Iso é exactamente o que pedía a moción. Señora Girones? Reitero no dito, é necesario coñecer eses Moi ben. informes. Señora Val? Señor Fadillo? Nada, o sea, vou intentar ser o máis sencillo e didáctico posible. O sea, cando hai unha autorización de maneira non é que este o servicio legal, é que está o servicio legal. A legal era o que estivo durante os 4 anos que estuvo o PP, cando foi unha cuestión que era un convenio que duraba un ano e estaba anterior. Aí estaba o acordo que se tivo. A min vai me verdadeiramente gracia. Quero rematar con a miña intervención que verdadeiramente a día de hoxe, no 2020, o Partido Popular presenta unha moción no que pide que se lle cobre a unha empresa de recollida de aceite cando no ano 2013, cando gobernaba a empresa que existía, que era, hai unha noticia aquí que di Jesús Graña, era concelleiro de Medio Ambiente do PP, que di los contenedores de División Verde, que era a empresa que había, que no cobra ni paga al Concello por el servicio, están destinados únicamente a la recogida de aceite doméstico. Antes a empresa que había non lle cobramos, agora nos interesa. Verdadeiramente dan leccións de que hai algo oscuro, non sei que, cando o que igual teñen que aclararse vostedes, e non teñen máis que decir. Moitas grazas, señor Fandiño. Señor Hermelo, 2 minutos. A ver, señor Fandiño, o contrato de que fala o firmou Clara Millán e despois hubo unha continuidade, hubo unha continuidade por parte do Partido Popular. E evidentemente fala que non cobraban, pero si falaban despois do aforro que había na recolleta do lixo, vale? O mismo que agora.
Non o sei, pero había un contrato, pero había... Perdón, estou falando eu, creo que merezo que me deixen falar. O contrato era anterior a poñer os contenedores, vale? E aquí se está facendo dunha forma irregular ou alegal, que era desplazalo ou non. Por outra parte, o Partido Popular pode falar como queira, vale? Sin dar leccións a ninguén, igual que podes falar ti, porque estamos, gracias a Dios, nunha democracia, vale? E ti, o teu procedimento, e dicindo que outros o fixeron mal, ti non estás na escola, estás no concello, estás traballando, estás cobrando un soldo. E non é para decir que os que estaban antes o fixeron mal, sino é para correxir, xa xo dixen antes, se ves algo mal, corríxelo. Pero non eres exemplo de nada se ves algo mal e sigue facéndolo mal, vale? E antes, polo menos, había un contrato firmado con anterioridade ao servizo, e agora non. Vale. Moitas grazas, señora. E pasamos a votar a moción que pide, efectivamente, que se requira a Secretaría un informe sobre a legalidade dos. Moi ben. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade o requerimento dese informe a Secretaría. E siguiente punto, punto número 9, moción do Grupo Municipal de Avante sobre o Servicio Municipal de Protección Civil e Xestión de Emergencias. Para defender a moción, señor Vizoso. Ben, redactamos esta moción en base á Lei 5/2007, a Lei de Emergencias de Galicia, un pouco para coñecer como se estructura o órgano municipal de protección civil e xestión de emergencias do Concello de Cangas. A Lei de Emergencias de Galicia, no artigo 27, regula como se deben xestionar as emergencias nos concellos de máis de 20.000 habitantes. E son moitas as competencias que teñen os concellos de máis de 20.000 habitantes neste eido de emergencias, como é o de crear o Servicio Municipal de Protección Civil, crear os servicios de prevención, extinción de incendios e salvamento, elaborar e aprobar o Plan de Emergencias Municipal, colaborar na recollida e na transmisión de información á Axencia Galega de Emergencias, elaborar inventarios de riscos e o catálogo de recursos municipais en situación de emerxencia, entre outras moitas competencias que ten o Concello a nivel municipal no tema de emerxencias. No artigo 43 refírese a lei ao personal do Sistema Integrado de Protección Civil e Emerxencias, e ese artigo ven a coincidir moito coa intención da moción que presentamos. Preguntamos cantas persoas profesionais integran o Departamento de Protección Civil e Emerxencias do Concello de Cangas, que categorías profesionais teñen e cal é o seu vínculo con esta administración. Coñecer cantas persoas voluntarias forman parte da agrupación e do equipo de Protección Civil de Cangas, que soldos se pagan con fondos do Concello e cales se pagan con outras fontes de financiamento, como da Xunta directamente ou a través de algunha subvención anual. A lei define como persoal voluntario ao que traballa de xeito altruísta e gratuito, agás as indemnizacións que lle corresponden. Queremos coñecer que indemnizacións se adoitan pagar e en base a que criterios e en que contía. Por eso traemos esta moción e a aprobación do seguinte acordo, que sexa o alcalde como máxima autoridade quen exerce as funcións de dirección no ámbito de emerxencias do Concello, que sexa o alcalde na súa condición de responsable máximo, que informe do organigrama do Departamento de Protección Civil e Emerxencias, da súa estrutura, recursos humanos, financiamento, relacións e interaccións con bombeiros no Morrazo e máis co policía local. E se existen, se informe tamén dos protocolos de colaboración que existe entre departamentos. Por agora, nada máis. Moitas grazas, señor Vizoso. Por parte do Miguel. Ben, nos o único que temos que decir é que, efectivamente, se os proponentes descoñecendo estes datos e é necesario que vostede como concelleiro responsable pois entregue un informe da situación do departamento. Sí, vou facer. E por parte do Partido Popular, me vai intervir? Señor Jiménez?
Por a nosa parte, basicamente o que propón avante é que se cumpla a legislación, é unha información que pensamos que é de interese, incluso por transparencia é interesante que se elabore, e mesmo debería estar xa elaborado. É un departamento que para nós é importante, como se pudo comprobar nestes meses polo COVID, en outras situacións, sempre estamos a favor por que se cumpla a lei, e tamén pensamos que pode ser útil pois para comprobar, por un lado, se as cousas se están facendo ben nese departamento de emerxencias e no de outros xeitos, se se detectan disfuncións, pois poder arranxalas a tempo. Moitas grazas, señor Jiménez. Home, eu empezo por vostede, alegro-me de que para vostede sexa importante. Porque cando eu cheguei aquí no 2015, importante sería, pero estaban abandonados, total e absolutamente abandonados. Sin material, con material obsoleto, e incluso coas ventanas da granxa da rúa entrando vento por todas partes. O primeiro, digo de verdade, o primeiro que tuve que facer como alcalde responsable de protección civil foi gastarme 4 ou 5 mil euros en arreglar as ventanas da granxa da rúa, porque era unha vergonza mostrar. E de todos é coñecido, señor Jiménez, vostede mellor non, que non estaba, pero de todos é coñecidas as excelentes relacións que había entre o anterior alcalde e ese departamento. Excelentísimas relacións. E a concelleira que levaba ese departamento, por outra lado. De todas formas, iso xa está. Agua pasada non ten que ver ca moción. A moción, señor Vizoso, hai puntos da moción que non sei, vostedes deciden de gastar unha moción con esta. Quero dicir, personal a cargo do Concello, salario do personal, todo está nos orzamentos que puxemos outro día a pleno. Número de traballadores, salarios, todo eso ven nos orzamentos. Tal cual. E outro sí, como funciona o organigrama e todo eso, tal. E máis, xa está encargado o informe, o departamento correspondente, evidentemente, e está encargado o informe, pendiente, xa o teño no meu poder, pero evidentemente, como me pide a mí, como responsable, que entregue o informe, antes quero mirar un bon informe. Non vou vir aquí, vamos, vou mandar a vostedes, non me falta traer outro pleno. Pero non lle vou mandar un informe que logo me digan, oiga, que estupideces pongo aquí. Por tanto, simplemente, deixenme ler o informe, comprobar o informe, engadir ou quitar algo que eu considere como responsable e asegúrelle que o informe xa está feito no meu correo electrónico. Igual, a semana que ven, non lle podo decir que día, pero terano con toda a seguridade. Segunda, que máis ten? Nada, bueno, quero dicir, cando vostede mesmo ten necesidade incluso de ler o informe, probablemente a mellor era necesario realizar ese informe. No, señora, non é que interrumpe, non tampouco... Fago eu con todos, eu pido un informe a policía e miro o que pon. Por desgracia, son o alcalde, e son o que firma os documentos. E las armas las carga el diablo. E me vai a permitir tamén decir que no eido do financiamento, por exemplo, sí que é certo que no orzamento municipal non é tan doado de ver nin na relación de costos de traballo tampouco discernir cales son os responsables de protección civil. Como veñen nomeados non é da mesma maneira, nin é tan fácil distinguir na relación de postos de traballo que figura no orzamento municipal, na documentación que se entregou, non é tan doado distinguir o financiamento nin como se distribuye o persoal do Departamento de Emerxencias. Por iso, a moción. O persoal, o capítulo 1 de cada departamento, ven no propio departamento ao principio. Quero dicir, se vostede vai ao epígrafe que pon protección civil e emerxencias, xa lle aparece persoal laboral 6. Salario. Eu falo da documentación que se entrega co orzamento, a RPT que se entrega. No, pero ven no propio orzamento. Usted vai ali, aparece igual, aquí aparece policía. Policía local, funcionarios 23. Salario líquido tanto, salario bruto tanto, seguridade social tanto. É igual, todo vai no informe e xa está. Comprométome a entregar, repito yo, a semana que ven, pues só teño. Simplemente quero repasar, pero bueno. E alguna intervención sobre o tema, señor Jiménez? Perdón, señor. Só moi breve, poder remitirlo a todos os grupos, Sí, que todos os grupos o queren, non teño problema en remitirlo a todos os grupos. Perfecto, pero anoto e remito a todos os grupos. Señor Jiménez. Me voy a disculpar a proponente porque o alcalde ten a costume de que cando se fala dunha moción saca outros temas para logo decir que non é o momento de falar desas cousas, pero xa deixado comentar. Decirlle respecto ao
emerxencias, ustedes terán unha relación excelente, pero xa comprobamos o verán pasan o anterior verán o bo que foron esas relacións, e recordarle que o servicio de emerxencias neste ano que levo de concelleiro tivo recortes no servizo. Oxe, neste verán va a haber menos servicios de emerxencias que o verán pasado. Por tanto, se vostedes ali que ten un departamento... Perdón, fai unha aclaración pequena para saber de que falamos. Vostede me está falando de playas. Non é salvamento, forma parte de... No, pero a moción vai sobre o Servicio Municipal de Emerxencias e Protección Civil. Non tiene que ver. Vostede falaba antes das relacións que tiñan un con un dato ou doutro que vostede, polo visto, fai moito polo Departamento de Protección Civil que gastou vostede 5.000 euros en... No, 2015, home, foi no 2015. Eu lle digo que para nós, neste ano que eu levo, porque é certo que levo pouco tempo na corporación, neste ano que levo na corporación mirei recortes no servicio de emerxencias, sendo vostede alcalde, e por tanto non veña agora dando lección de xestión en canto ao servicio de emerxencias. Vostede para a anterior xestión, penso que debería defender máis a súa e non falar tanto da xestión de anteriores etapas. Nada máis. Calza ayer, falamos de cousas totalmente distintas. A ver, me parece divino. E pasamos a votar a moción. Votos en contra, non hai. E abstencións tampouco, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E a última moción, punto número 10, moción de avante sobre planificación da apertura e mantemento das instalacións municipais. Ben, a moción a presentamos tamén a raíz de moitas demandas que nos chegan a través dos veciños e de persoas usuarias das instalacións municipais que demandan información de como se vai actuar cando se prevé a apertura destes centros socioculturais e das instalacións tanto deportivas como de outro tipo. Mais alá do seu uso ordinario, no verán tamén supón unha ferramenta de conciliación familiar para moita veciñanza o poder empregar estas instalacións municipais, sobre todo no tema das usuarias das escolas deportivas de verán. Por outra banda, o Concello cobra un recibo anual para a asistencia de menores a cursos e actividades deportivas, actividades que moitas delas foron suspendidas por causa da pandemia. Tendo constancia de que aos monitores só se lles pagou o servicio no mes de marzo, creemos que os restantes non ofrecidos deben ser devoltos ás persoas que xa pagaron ese recibo. Por estes motivos presentamos esta moción con as seguintes propostas de acordo: que se presente un cronograma de apertura previsto para todo tipo de instalacións municipais, que se dé a coñecer os protocolos que se van a implantar e as medidas higiénico-sanitarias para o uso de estas instalacións e que se devolva as usuarias matriculadas en cursos e actividades deportivas a parte proporcional do recibo pagado por actividades que non se levaron a cabo. Por agora nada. Moitas gracias, señor Vizoso. Señora Giraldo. Sí, o Liga vai apoiar a moción a pesar de que coincide plenamente coa proposta que presentáramos para a reunión para que deran explicación precisamente do cronograma de apertura para todas as instalacións municipais, así como os protocolos a implantar. A pesar disso tamén descoñecemos e polo que figura aquí e polo coñecemento que temos de usuarias e usuarias non se devolveu parte dos recibos, a parte proporcional dos recibos do mes de marzo, por exemplo, a moitas actividades, co cal creo que é necesario afondar niso. Tivemos unha xuntanza e quedou claro algunhas das actividades, ainda temos outra xuntanza pendente para saber que vai pasar con outra das instalacións municipais. Imos a apoiar a moción, como digo, porque sí que é importante para nós, ainda ben os dous puntos de arriba xa están feitos, o terceiro está sin tratar. Moitas gracias, señora Giraldes. Por parte do Partido Popular, señor... Moi boas tardes. Eu, polo que estou mirando, neste caso, por dito, tanto por Giraldes, como outra concejala, e creo que todos cuadramos no mesmo. Eu creo que a maioría de todos estamos ansiosos de poder volver a disfrutar das instalacións tanto deportivas. En este caso, pois, creemos tamén que a necesidade de que, cando se abran, que non sabemos aínda, por iso tamén é certo que se pide pois, as fechas, digamos, a forma, é importantísimo pois, a forma de abrilas,
de regentala no sentido como se van a abrir, como se van a ter os dispositivos de seguridade en canto a todo o tema de higiene e demais. Eu creo que todos cuadramos nese sentido de que a necesidade, ¿no?, importante e imperiosa de poder disfrutar outra vez todos das instalacións. Comparto o que decía a compañeira de que hai moita xente pois, que pregunta, demanda, non sabe ainda pois, os días, as fechas nas que se poden abrir, pero bueno, que é unha situación na cal queremos incidir e queremos incidir tamén na terceira parte, que deses pagos que se fixeron, efectivamente, e que hai xente que pagou, por desgracia tuvemos este virus, entonces pois queríamos tamén saber efectivamente se ese dinheiro, pois ese tanto por cento, digamos, desas fechas se van a devolver aos usuarios ou se van a manter. E bueno, pois con todo isto pois tamén vamos a apoiar a moción da concejal. Moitas grazas, señor Sorillo. Nós tamén vamos a apoiar a moción. É dicir, o outro día nesa reunión na que o Partido Popular non asistiu, repito, con todo o seu dereito do mundo, e se precisamente unha dos puntos da orde do día era unha petición por escrito do MMG de que se dera unha explicación de como estaba o tema das instalacións deportivas, o sea, perdón, das instalacións municipais e deportivas, contestaría só o deporte, das instalacións municipais en xeral, culturais, deportivas, sociais, juvenis, etc. E se fixe un repaso somero de como estaba cada un. Pero bueno, unha cousa é a teoría e outra cousa é a práctica. Eu entendo que aquí o que se pide é un informe, un escrito, pero cuidado, hai determinadas locais, determinadas actividades que só podemos facer previsión, porque estamos á espera do que dicte a autoridade sanitaria. Ainda falo, por exemplo, de instalacións culturais en tema de aforo. Ahora mismo non queda nada claro, poño un exemplo que coñezo simplemente máis, de si o auditorio municipal se vai poder abrir o 75%, o 50% ou o 30%. Ainda non está claro. Porque non está claro que vai primar, si o aforo ou a distancia. Enténdelo moi fácil aquí. O aforo, si isto son 100, o 50% son 50 personas. Pero se nos dicen que hai que guardar unha distancia de 1,5 metros, 2 metros, temos que usar un cuarto disto, porque temos que usar un asiento, 3 libres e usar outro. Por lo tanto, ou 2 indo moi xustiño, pero entón estamos nun tercio co aforo. Quero dicir que a teoría hai que asustar a práctica. Previsións, bueno, hai locais que están abertos, funcionando. Outros hai que esperar un pouco e outros se está traballando precisamente nos protocolos que se van seguir. Determinadas instalacións, por exemplo, que as usan solamente clubes concretos ou asociacións concretas, se está firmando un protocolo co eses colectivos nos que se pagan cargo de determinadas cousas, porque eu pidolle simplemente unha reflexión. Se o Concello se ten que facer cargo de todas as instalacións, de higienizadas, cada vez que hai un uso por unha persoa ou por unha parella de deportistas, higienizada, e iso significa 100 personas traballando full time para iso. E iso significa un diñeiro que non temos e que non nos vai vir de ningún lado, me temo. Se viñeran de algún lado, matábamos de pasar de un tiro. Creación de emprego e atender necesidades. Por lo tanto, efectivamente, estamos traballando, estamos abrindo instalacións, bibliotecas, a Biblioteca Central abrirá ao público xa a partir da semana que ven, porque xa teremos un personal que se pode dedicar a limpar, cada vez que se usa un ordenador, cada vez que hai que haber unha persona todo o tempo ali, para limpar, como hasta ahora, que había unha persoa que iba en un horario, limpaba e se acabou. Hoxe mismo, verdad, teño aquí un papel que pon local desinfectando, tuve que mandar desinfectar o local hoxe para hoxe, porque mañá e estes días estuvo habendo colectivos de traballadores, vamos, do Risga, de non sei que estuveron aquí, e por lo tanto, quero dicirvos que hai un organigrama, vou presentar un organigrama por escrito de cada local, de cada instalación, o que se ten pensado facer cada un, pero nun caso son realidades, por exemplo, biblioteca, abre tal día, realidades, en outro caso son previsións. Previsións. Esperemos que non haxa que dar marcha atrás en algo, previsións como
como son agora mesmo as previsións escolares. Eu teño moitos colegas e compañeiros mestres que a previsión é que empecen o curso con tal número de alumnos e tal disposición, pero non se sabe. Non se sabe. Por lo tanto, na medida do posible, que é o 90%, presentarei ese escrito e, vamos, coas previsións de como se vai facer coas instalacións todas. Non solamente a nós, quero dicir, non, presentarei a todos, non é unha moción que busque un informe para nós, quero dicir, o que busca a moción é presentar un cronograma con información actualizada, veraz, con información pública para toda a veciñanza das estimacións, previsións, se queres chamarlle así, de como se vai a actuar as instalacións municipais. O que non é de recibo, que é o que ven sucedendo nas últimas semanas, é que depende da persoa a quen lle preguntes ou depende a que departamento vayas, te atopes con unha resposta ou outra. Entonces, o normal é que a información sexa pública e que todos os colectivos que están demandando poder desempeñar as súas actividades que viñan facendo habitualmente nestes espazos, ten información que non se pode abrir porque pois non se pode abrir, pero teño unha resposta. Teño a resposta de que non se pode abrir ata tal data. Pois vale, pero respostas e claridade nas respostas, que é un pouco o que se busca con esta moción, de aportar un cronograma, unha previsión e un protocolo de como se vai a actuar. Está claro que se hai unha autoridade por encima que nos está dicindo que non se pode facer, non se fai, pero dicilo abertamente, é nada máis. E os colectivos socioculturais saben todos como está a súa situación, porque houve unha reunión con todos eles. Saben como está. Os que non saben son eles cando van a empezar ou non polo proceso de buscar. Ahora, nos reunimos con todos, menos con Bellas Artes, e nos reunimos con e, perdón, o Concello de Deportes quería decir algo. Sí, quería, Ángela, quería clarificarche e ampliarche o que dicen o outro día, xa. Desde Deportes enviouse unha carta, un correo electrónico a todos os clubs explicando a situación das instalacións. Hubo clubs que xa entenderon e fixeron a petición, que podeche dicir que a pista de atletismo está funcionando, o Colegio de San Roque por Biblioteca está funcionando, pero agora temos un problema que a Xunta de Galicia coas seleccións chegou, montou as mesas, teñen que facer unhas fotos, teñen que marcar o suelo, cambiou de candado e hasta as eleccións non se pode abrir. Non se pode entrar, onde hai colegios electorales non se poden entrar. Así que a cambiar de sitio. O campo de fútbol do Morrato, o Alondras, está entrenando. O pabellón do Gatañal empezan o lunes. O atletismo Morrato non ten claro porque faltalle saber os días. O Sinania está falando cos de patinaje para ir un e outro. E os de badminton de Espiñeira non contestaron. Ese como está a situación. Perdón, señor González, é que eso que acaba vostede de decir, máis o que acabo de decir eu dos centros socioculturales, máis o que dirá a señora Loredana dos centros juvenis, etc., o poñemos nun informe e o pasamos aos grupos da oposición, sin problema. É o que pide a moción e é o que vamos a facer. Perdón, e sobre a devolución dos recibos está o señor tesorero con iso, tanto da piscina como dos clubes deportivos. Vais a devolver todo ou, en algúns casos, de acordo sempre cos usuarios, a compensación. Claro, se é unha actividade que vai continuar, vamos a supoñer, e ten un mes pagado, que poida non cobrarse, é dicir, ou se compensa ou se devolve. Iso é evidente naquelas actividades que se... E outra cousa máis. Anuncio que o lunes vamos a ter o señor alcalde Baixeu unha reunión co señor adjudicatario da piscina para falar do tema ese. Si, só dixemos na reunión. Ben, pasamos en municipal... perdón, perdón. Antes que agora... A ver, o que acaban de relatar aquí os concelleiros foi o que tivemos, o que nos explicaron o martes na reunión que tivemos, pero evidentemente hai unha gran eiva, o sea, nós si temos esa información, recibímola o martes cando nos la trasladaron, ou non la van a pasar por escrito,
O problema aquí, e creo que por aí tamén insistiu a señora Vizoso, é a cidadanía. A cidadanía é a que descoñece que é o que está a pasar nas instalacións. Os usuarios de moitas instalacións tamén descoñecen. A ver, unha cousa son os clubes deportivos, as asociacións culturais, pero hai outras usuarios e usuarias que descoñecen. É unha información que debería ser pública, é dicir, cando vai a Biblioteca Central, por poñer un exemplo, iso teria que ser publicado, teria que ser posto na página web do Concello e nos... Sí, un par de días antes de que abra se publicará, claro. Iso é o que demanda a cidadanía. Claro, dependemos de ter esa persoa de empresa que a cidadanía necesita esa información. Como a vindeira xuntanza que imos ter da piscina, os luns nos dixeron que iban a ter esa xuntanza coa empresa de servizos que levaba a xestión, e esperamos que o martes nos trasladen que é o que va a pasar con esas instalacións, para saber cando van a abrir, porque hai unha gran demanda de información por parte de usuarios e usuarias. Moitas gracias. Un minuto e sacado, o que acaba de decir tamén Giraldez, é certo que efectivamente o que necesitamos é a ciudadanía, os que están fora, digamos, non para que se enteren. Eu me acabo de enterar agora por concejal de deportes, me parece fantástico de que este Alberto Salgataña, o bueno, está atletismo, está falado con todos os clubes, espero que con toda a higiene posible, me refiero que todo o que está abrindo esté conformado con toda a legalidade para poder practicar ese tipo de deporte. Está claro que como non viñamos os xoves e a vostede tamén se olvidaba o tema do cobro, pois quedou claro, non? A ver que se lleva aí, non? Un poquinho así, non quiso chegar ao punto de falar deso, pero bueno, xa sabemos que ahora que se vai devolver, que se vai devolver os cartos. E me alegro tamén por o tema da piscina, porque realmente unha obra tan importante para Cangas e realmente é das obras das que a moita xente demanda, este na situación na que está, abandonada totalmente, e bueno, non vou entrar, pero por lo menos debería estar un pouco máis limpia, dar outra presencia por fora, xa non digo por dentro, que tamén sei que hai deficiencias, pero por fora un pouco máis limpia. En todo caso, me alegro de que bueno, de que pouco a pouco se vayan abrindo as instalacións deportivas, pero tamén incido como Giraldez de que debería ser para todo o mundo, que se enterara todo o mundo no momento que se abre. En este caso nos acabamos de enterar por o señor concejal de que efectivamente é así, pero isto hai que transmitilo a demais xente. E que non podemos establecer un debate. Pero que as cousas teñen que quedar claras. No, pero se abre unha instalación é para un club, non é aberto ao público, porque para abrir as instalacións ao público fan falta 80.000 euros. E se seguimos con ese camiño... Pero, señor, permítame, por favor, que non podemos entrar neste debate. Nós vamos a adquirir ahora, en 2 minutos, o compromiso de facer un informe de como está cada instalación, a nivel de apertura, etc. Pasar o informe, ter unha reunión e aí debatimos o que se queira, o que se pode facer e o que non. Non, digo porque se nos ponemos agora a falar de cada instalación, podenos dar pasado mañana e o señor secretario ten conciliación da vida laboral e familiar. Estou de acordo con eso porque, a máis, se falamos de estado de instalacións, hai partidos sí, bueno, por eso, non poden presumir de como entregar as instalacións. Non vamos a entrar nese debate, por favor, non se me dispare. E procedemos a votar, señor. Procedemos a votar o punto e votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E actividade de control, dación de conta da resolución da alcaldía desde 1 de xuño do 20 ao 21 de xuño do 20 tamén, que xa pasado o 21. E probos e preguntas? Sí, señor Melo. Bueno, a primeira é unha pregunta para vostede como responsable de seguridade da Policía Local. Gustaríame saber cal foi o motivo ou se hubo algunha chamada a Policía Local durante o pleno para unha persona que estaba fora ou se hubo un incidente fora da porta do pleno agora durante o transcurso, porque sí que veo a Policía Local, había unha persona fora, marchou aí un pouco de movimento por saber se hubo algún incidente ou algo que... Por a seguridade acabamos rápido, non teño ni idea. Por iso sei que non sabe, a pregunta é para que... Sabría a policía agora ou eu preguntarelle, non? Para que responda. Ni siquiera, sí que vin que había unha cabeza aí, pero pensei, como coincidí que hai un concelleiro, pensei que era alguén que estaba esperando por algún concelleiro para empezar. Simplemente. A segunda é sobre a
a moción que se presentara da ordenanza das hortas urbans, se presentaron as alegacións, ese tema nunca máis veu ao pleno, para saber se ten pensado traer ou hai unha data. E a outra pregunta tamén ten que ver co programa de enredos de verán. Antes de nada, darlle enhoraboa polo aumento de centros escolares nos que se vai impartir, e a mellor é simplemente sobre o persoal que vai a realizar as tarefas de atención. Si se sigue coas listas, agora non teño claro si as listas municipais siguen en vigor ou se vai a facer a través de contratación. Simplemente aclarar esa parte do persoal. Contesto xa porque me estaba dicindo a concelleira que siguen en vigor. Siguen en vigor. E efectivamente, creo que o de enredos de verán foi unha cousa que traballaron entre a Concelleira de Servicios Sociais e a de Xuventude, e é unha cousa boa no sentido, e ademais pedida por outros grupos cando se traballou o orzamento, e é unha cousa que eu como mestre non o tiña moi claro, eu digo, por problemas higiénicos de saúde, pero efectivamente sí que hai necesidades familiares que había que atender. Moitas gracias. O das hortas, pídolle ao Concelleiro do Medio Ambiente que lle conteste a pregunta. Alguna, señor Soliño? Mire, unha pregunta máis. Eu quería me enterar se tenéis algunhas fechas de comenzo de limpeza por as parroquias. Yo digo porque particularmente a nos afecta, temos un parque ali ao cima de Vila que está completamente cheo de broza, a fonte casi non se pode ir a buscar agua, entón non é con fan de ofender, pero sí de saber se en algún momento non vai a pasar como ano pasado, que estuvemos todo o verán, sin limper, non sei se o Bureau de Agua mantén xente, o que se quixera saber é se é posible ou cando se pode... Sí, contéstolle rapidamente. E vostedes saben que os plazos administrativos estiveron pechados, que non se pudo contratar persoal, o persoal se contratou xustiño, cando a Deputación, o plan de concellos, me refiro, nós non temos persoal municipal, e o persoal empeza a traballar, se non me equivoco, día 1 de xullo, e a prioridade primeira son os parques infantis. Efectivamente, que ao estar pechados en gran número, pois, hai que cortar primeiro parques infantis, e despois iremos atendendo outras necesidades, escolas, fontes, camiños veciñais, etc. Pero a primeira actuación, a partir do día 1, que son, se non me equivoco, 3 brigadas, e a partir do día 1 empezarán por as parroquias, empezarán por os parques infantis para logo atender aos outras demandas. O día 1 de xullo, empezan a traballar. Que é o plazo máximo que podemos calcular para contratar, porque sabe vostede que hai que pedir o INEM, publicitar, facer as probas, é dicir, desde que se abriu a posibilidade, desde que se levantaron a parálise administrativa, só podemos facelo a 1 de xullo. E de feito, perdón, e o plan de emprego do Concello vamos ter que empezar o 1 de agosto, porque claro, temos que aprobar primeiro o presuposto e logo ir a contratación de persoal. E señora Vizos? Sí, un rogo, máis ben relativo as instalacións municipais, o mercado municipal de abastos, propiamente no Consello Municipal de Saúde, o inspector de Industria Alimentaria da Xunta poñían aviso a concelleira do número de dispensadores de hidroxel que hai na Praza de Abastos, que solamente hai 2 en 2 portas principais, quero entender, e, bueno, o meu rogo é se habría posibilidade de incrementar o número de dispensadores na Praza de Abastos, que me parece un punto importantísimo no que ten que primar a higiene sí ou sí, e a posibilidade de que dentro do Concello contempledes incrementar o número de dispensadores de hidroxel. A concelleira naquel momento, de feito, dixo que se iban a implantar máis. O día seguinte chegaron os dispensadores e está cada un nunha porta, son 7, co xel hidroxélico. Están os 2 conserxes indicando, según miran a xente, tanto que leven as mascarillas, as pantallas e que boten o xel na mesa central. E, perdón, que máis pedida? Sí, señora. Venga, é unha pregunta dirixida ao Concelleiro de Medio Ambiente. Bueno, xa fai tempo que presentamos esta mesma pregunta para coñecer cal era o estado de tramitación do ENIL Punta Balea as Barreiras. Sabíamos que era un proxecto que xa estaba iniciado fai tempo e
e seguimos en coñecer exactamente cando se ten previsto traer esa proposta para aprobación en pleno e poder continuar co trámite deste espazo de interese local. Prego, yo, señor. Sí, solicitouse a empresa que o redactara que fixese unha modificación porque había erros se falara coas asociacións implicadas e está presentando o proxecto e incluíron dentro dese proxecto o listado das parcelas que vense afectadas por dita declaración. Entón estamos traballando en buscar os nomes de todas esas parcelas para facer a correspondiente notificación porque, como saberedes, probablemente houve un cambio entre que se solicitou o primeiro un cambio legislativo e é requisito necesario obter o consentimento dos propietarios desas parcelas. Son bastante parcelas, entón estamos traballando nese listado de primeiro saber cales son os propietarios e logo notificarlle a intención do Concello. Moitas grazas, señor. Señora Almelo. Vamos a ver, quería preguntar, con fecha 13 de xaneiro, solicitei varios informes sobre un material dignós que se retirou das naves de Ogea, en concreto da nave de Córdoba, e foi cargada por un camión dunha subcontrata e levada do Concello. Preguntaba con que propósito se levaba a cabo ese traslado, que material exacto se trasladou, cal era o destino, se existía algún expediente administrativo e quen ordeou o traslado. Despois de pedir varias veces unha copia, ¿no?, do inventario do material que nunca tiven, preguntei, se me contestou, sí que tive unha resposta e foi un relatorio de cando se comprou o material, onde estuvo guardado, etc. Pero non un inventario do material propio. Un inventario, o número de unidades, unhas referencias, iso é un inventario e iso nunca se me deu. Ben, a maiores disto se me contesta que ese material non era o que eu decía, era da praza, un material de desuso da praza e que se había entregado no punto limpo. Entonces pido nun segundo escrito, pido un escrito do punto limpo donde se me diga que material lle entregou o Concello de Cangas. Ao tercer requerimento se me entrega unha factura de outra subcontrata diferente a que cargou o material na que figura recepción de residuos mezclados, maderas e plásticos, lugar naves de Ogea. O sea, se eran neveiras, como se me decía no primeiro informe, non entendo que as neveiras transmuten en madeiras e plásticos. Entonces sigo insistindo no tema, quero un inventario do material dos cursos dignós e quero tamén o recibo do punto limpio con material que se entregou nesas datas por parte do Concello de Cangas. Rogo, por favor, que se me chegue a documentación. Pero que querela pide documentación, non pide resposta. No, pero teño que contestar. Non ten que contestar, porque non é unha pregunta. Bueno, con respeto, se interesa e a lo mejor con todo o respeto do mundo non me interesa a resposta. Sería documentación, ben, pois sería documentación, mas non a teña. E que van blancos, señor Jiménez. Yo quería facer o rogo de que se me respondan as preguntas que teño presentadas por registro, que ata a data non se me contestaron. Pero sobre que concellería eso que hai? Son diversas. Unha última, por exemplo, foron sobre o Departamento de Xuventude, no que se solicitaba saber en que actividades, que proxectos se iban a optar a subvención este ano por parte do Departamento de Xuventude. Había máis preguntas. Digo yo, pregunto yo non por mal. Eu estou cerca, pero Superman ainda non son. Entón, quero dicir, o que fago é trasladar allí aos distintos departamentos as preguntas, os rogos, as peticións. Por iso eu preguntaba de que departamento será. Pero hai máis preguntas. Eu agora lembro de Xuventude, pero ata data de hoxe, todas as preguntas que o meu compromiso pode ser que revisen que preguntas ten pendientes vostedes. Porque as últimas que me chegaron, que llas fixen chegar, eran peticións sobre matrículas, coches, non sei que, cousas desas, que lle fixen chegar pois prácticamente o mesmo día. Non, meses despois de 3 intentos. Foi o terceiro intento. Bueno, pois eu enterei no terceiro intento. Soy así de retrasado. O terceiro intento que foi o que chegou a min, fixenlle chegar a resposta o mesmo día ou 2 días. Sí, foi o mesmo día.
Pois foi cando vin, aseguro. Sí, Aseguro, non lle porque quito medo. se lle contesta a terceira, non lle vai contestar a primeira. Sí, sí. Se non variou a situación, que non hai nada que Temos facer. un burato negro neste concello. Pois probablemente. Seguramente. Probablemente entre Vaya a muchas. ser o debate ese. Bueno, Sí, porque... aí sí, señora. Sí. Quería preguntar polos festivales culturales si as subvencións de anos anteriores se van a manter este ano. E sí. Por exemplo, pois a Mostra de Teatro, Canllás, Sí, todo isto. sí. Si se vai a manter o 100% ou algún tipo de recorte en algún festival. E vamos a ver, os festivales, depende que festivales, os festivales funcionan con un convenio. O convenio se mantén exactamente igual como estaba, ca mesma cantidade. A marxe, algúns festivais, non todos, algúns, se lles unha cantidade, pois se lle podía pagar, non se lle regalaba, evidentemente, pero se lle podía pagar un grupo maiores, ou unha actuación e tal. Ese diñeiro foi o diñeiro que se recortou nos presupostos deste ano. De todas formas, como sei que me pregunta por un festival concreto e por un tema concreto, dígolle que ao final, facendo encaixe de bolillos, vai recibir ese diñeiro a maiores, pero que está pendiente porque o que hai que facer é regularizar, o sea, vai non recibir, pero hai que regularizar eso, por o que non se pode facer é facer un convenio, pero logo traballar por outro lado. A ver, que non é culpa do festival, para nada, senón que debe estar todo no convenio. A Mostra de Teatro, por exemplo, o que se lle dá está no convenio. Pero vamos, non era só, o sea, era Canllás, Canecas, pois non sei, era un acordo que había entre a Concellaría e o que eu saiba era Canllás e Canecas, non sei se Vilariño tamén. E era acordo tal que se, pois, o mellor que se consideraba que o convenio era insuficiente e se complementaba de alguma maneira pagando unha factura. E ao final, e aí foi onde se recortou, pero bueno, se pode recuperar e os organizadores o saben. Aproveito para dicirlles que os festivais que se van facer, evidentemente cambiando totalmente o formato e respetando total, son a Mostra de Teatro e o Canllás. O Canecas non se fai, un festival desas características é moi difícil manter tal, é un tema da organización. E o Festival de Vilariño parece que en principio tampouco se fai, porque bueno, teñen unhas características especiais nas que manter a distancia social, a frialdade, comprobar o outro día, a frialdade de estar sentados vendo un concerto musical a 1,5 metro do outro, non sei que, pois a verdade é que é un pouco, tira un pouco atrás, pero bueno, eu creo que son dos que dixen ao principio, sigo dicindo que hai que manter a normalidade e a cultura debe ser do que menos se debe recortar. Señor Núñez. Sí, quería facer un rogo da seguinte cousa. Vamos para máis de 3 anos sin facer unha asamblea da miña comunidade. Eu xa non sou presidente. Foi o exemplo claro que foi o primer presidente que non convocou ninguna asamblea. E o primeiro que deixou saldo positivo. O día da asamblea non podía dicir nada esas dúas cousas. Foi o primeiro que deixou saldo positivo e o primeiro que non convocou ninguna asamblea. E non ten a culpa o coronavirus. E se me pregunta eso, dígolle que vamos ter unha asamblea por O que pedimos é que despois de 3 anos que sí. circunstancias Entre outras cousas na mancomunidade como para que os 55 concelleiros dos 3 concellos estemos informados do que está sucedendo e do que se planifica cara a un futuro por parte de... Estáse traballando para eso, entre outras cousas temos que aprobar o presuposto. Temos que intentar aprobar o Pero os presuposto. orzamentos van a xunta de goberno, non van a... No, pero hai aparte hai unhas modificacións. Vai haber asamblea, non? Iso é o que solicitamos, que se convoque unha asamblea de unha vez por todas e que se nos informe que o que sucedeu ata agora é o futuro da comunidade. Pois non se preocupe que vai haber. Señora eu non sei se vos pasa a todos nos vosos barrios, pero dende logo no meu sí que pasa e a recolleita de basura non está sendo o efectiva que era antes e non sei se isto se pode trasladar. Esa queixa non a teño. A queixa que si teño, de feito, tuvemos unha conversa na empresa, as 3 alcaldías, é a limpeza dos contenedores. Da limpeza dos contenedores sí que tuve queixa. Da recollida, sinceramente, non. Pois eu creo que pasan menos veces, é a sensación que teño. Non, mas eu non podo poñer a mano no lume porque non me estou vigilando. Agora, os partes diarios que pasan nesa empresa
son as mesmas rutas e as mesmas frecuencias. Non discuto as partes, digo que por o No, as partes, claro. na periferia non está sendo así. Simplemente trasladalo para que os saibades. Pois, mire, teño unha reunión porque hubo un despido na empresa, o responsable ata agora foi despedido, e teño unha reunión co novo responsable, simplemente que se quere presentar, pois, o lunes, o martes, un destes días. Efectivamente, unha das cousas que lle plantearei xunto co concelleiro da área será esa, porque eu é a primeira queixa que teño ese. Pois moitas gracias, e a ver se o próximo pleno xa pode ser en condicións normales,